damos comenzo á sesión ordinaria do Pleno. Na orde do día temos 8 puntos. O primeiro é dación de contas da resolución da Alcaldía, resolución 931/24, a resolución 1179/24. Alguna cuestión? PSCT, BNG, PSOE? Perfecto. Pasamos ao seguinte punto, punto número 2. Dación de conta do informe da Tesorería de Morosidade e PMP segundo trimestre 2024. Alguna cuestión? PSCT? BNG, PSOE? Pasamos ao terceiro punto, aprobación da conta xeral 2023. Bueno, todos sabemos que este é un trámite de obrigado cumprimento. Entendo que todos tedes os informes de intervención. É unha foto fixa do exercicio 2023. Sabedes que este concretamente é unha xestión, digamos, unha foto fixa compartida co equipo saínte de goberno e con nós que chegamos aquí o 19 de xunio de 2023. PSCT? BNG? PSOE? Bueno, pois procedemos á votación. Votos a favor? 12 votos a favor. Votos en contra? Abstencións? 5 abstencións. Por lo tanto, queda aprobada. Pasamos de punto. Punto 4. Dictamen da moción do Grupo Municipal do BNG para o rexeitamento da subida do canon de Sogama e por un novo modelo de xestión de residuos. Portavoz do BNG, por favor. Bueno, boa tarde. Vou ca exposición de motivos. O anuncio da Xunta de Galiza do incremento do canon de Sogama para 2025, logo da suba xa aprobada en xullo do 24, suporía un incremento acumulativo de máis do 60%. O canon tipo pasaría de 68 euros por tonelada da primeira metade de 2024, eso sí, cunha bonificación do 15%, máis de 100 concellos pagarían 56 euros e non ese 68, e agora pasarías en 2025 a 108 euros. No outono de 2022, a Xunta incluíu no borrador dos orzamentos de 2023 a supresión da bonificación do 10% do canon para aqueles concellos que implantasen a recollida separada de biorresiduos e repercutisen a bonificación nos recibos que paga a veciñanza. Logo dun rexeitamento xeralizado en vésperas das municipais, o Goberno da Xunta anunciou no Parlamento un incremento de ata un 15% deste canon nos concellos con recollida separada de biorresiduos e un quinto colector, o colector marrón, medida que se comezou a aplicar no ano 23. A mediados do 24, a Xunta elimina esta bonificación e incrementa o canon un 30%, polo tanto pasaríamos dos 68 euros aos 88 euros por tonelada. E agora se anuncia unha nova taxa para o ano que ven, para 2025, que elevaría a factura hasta 108 euros. Supónse que a medida se tramitará na Lei de Acompañamento aos Orzamentos deste 2025. Desde o BNG consideramos que este incremento unilateral, desproporcionado e abusivo do canon aos concellos é consecuencia do fracaso do sistema Sogama. Desto falamos xa varias veces en outros plenos. Que é un sistema baseado en solucións finalistas como a incineración e o depósito en vertedoiros, que está penalizado pola normativa europea de residuos. A Xunta xustifica a necesidade deste incremento polo desfase nas contas de Sogama, como consecuencia de decisións do Goberno Central. Isto tivo unha repercusión de 21,3 millóns de euros nas contas da empresa en 2023, das contas de Sogama. A causa deste desfase dos números vermellos, realmente para nós é a ineficiencia e o elevado custe do transporte. A xestión centralizada e a incineración de residuos e, sobre todo, o erro que supón optar en exclusiva pola opción absolutamente superada da incineración. O modelo Sogama, para nós, está obsoleto. É un sistema centralizado e antiecolóxico. Isto demóstrase porque Galiza se sitúa a cola da reciclaxe dentro do Estado lonxe aínda dos criterios que marca a Unión Europea, pois a porcentaxe da reciclaxe en Sogama nos datos que temos, que son de 2020, foi dun 21%, e a Unión Europea marcaba neste mesmo ano un 50%. Entón xa hai un desfase enorme. Somos a segunda peor comunidade do Estado, como decía, en cifras de reciclaxe, nas últimas que hai oficiais, xa que o propio plan da Xunta, prorrogado ata 2022, establecía a necesidade de tratar mediante compostaxe 245.000 toneladas, e a cifra oficial de 2022 só se apunta que só se chegou ás 3.000.
coa finalidade de tentar evitar as consecuencias expostas nesta moción para o Concello de Teo, que sería a suba do canon, o Grupo Municipal do BNG propón ao resto da corporación a adopción dos seguintes acordos. Ten 3 puntos. O primeiro sería o rexeitamento das taxas de Sogama, das aprobadas en xullo do 24 e as anunciadas para o 25, que a Xunta pretende aprobar. O segundo sería instar a Xunta a un xiro na política de residuos, primando e incentivando a recollida selectiva, a reutilización e a reciclaxe. E o terceiro, instar a Xunta de Galiza a creación dunha comisión de traballo entre Sogama, as Consellerías de Medio Ambiente e Facenda e a FEGAMP para determinar as condicións do canon para o ano 25. PSCT. Boa noite. Nos apoiamos a moción que presenta a BNG, ademais facendo un pouco de perspectiva histórica. Eu creo que o tema de Sogama foi o primeiro negacionismo institucional casi da historia de Galiza, porque era visto que o petróleo non iba a estar barato para sempre, que a poboación galega é tremendamente dispersa, e o que non ten xeito é que todas as noites un feixe de trens, un feixe de camións recolecten de todo o país os contedores de lixo a leválos a un único punto. Entón, como eso é insostible, xa se vía desde os inicios, pero para min houve unha clara irresponsabilidade institucional, un negacionismo, sin entrar a cuestionar ni siquiera a incineración. É dicir, ni siquiera vou a entrar a cuestionar eso. O que cuestiono é que é tremendamente custoso mobilizar o lixo de prácticamente a totalidade de Galiza, creo que hai 2 excepcións, 2 comarcas en excepción, a un único punto. Entón, agora, esa responsabilidade pagámola todos, porque, obviamente, o prezo do combustible subiu, non é o mismo queimar leña verde que leña seca, eso sabémoslo todos. Se estamos queimando orgánico porque chegamos demasiado tarde tamén a facer o compost, pois eso é moito máis custoso que incinerar un residuo que podería ter sido compostado en orixe, ademais, sin ser transportado. O de Sogama, eu penso que o movemento ecoloxista xa o denunciou no seu momento, non ia ser rentable económicamente, dende logo ecolóxicamente xa non o foi dende o minuto cero, e agora, pois, temos que pagar todos esa irresponsabilidade. PSOE, por favor. Boa tarde a todos. Nos obviamente apoiamos porque a continuación temos unha moción que aporta máis ou menos os mesmos termos. Portavoz do Partido Popular, Rogelio. Sí, bueno, vamos a ver. Non sei se vale a pena, aunque despois votemos separadas as mocións, facer o debate conxunto, porque realmente vamos a... Bueno, vale. Bien. Bueno, pois vamos a ver. O tema este. De onde parte este problema? Bueno, decir que isto, bueno, pois son mocións de partido que, lógicamente, eu entendo que vostedes presenten, porque, bueno, pois, digamos que é a maneira, pois, de intentar erosionar, pois, as políticas do goberno da Xunta, non? Bueno, pero máis alá deso, este problema empezou ca Lei 7/2022 de 8 de abril. Unha lei que gravou dunha maneira, ou sea, que se sacou ademais dunha maneira prácticamente unilateral por parte do goberno central e que supuxo pois un gravamen sobre sobre os custes de tratamento. O imposto pois foi un imposto estatal sobre o vertido de incineración, a orden ministerial que elimina a retribución que recibía a planta termoeléctrica de Cerceda e o imposto estatal de produción de enerxía. Entón, eso fixo que desequilibrara as contas de Sogama e que, bueno, pois ora nos vemos nesta situación de que o precio do lixo a tratar tense que incrementar. De todos modos, voulles a decir que a planta de Sogama é unha planta realmente que proporciona un servizo á poboación a moi bo precio, porque realmente os outros 2 modelos alternativos que hai aquí estáse falando que é o tema de o modelo de como se chama de Nostián a mar da Serra do Barbanza, vale? Estamos falando de tasas en Nostián de 119 euros por tonelada en cifras do ano pasado, vale?
e a planta de Serra do Barbanza 150 euros por tonelada, frente aos 66 que pagábamos os que estábamos en Sogama, non? Entonces, eu creo que a diferencia é grande. Esas dúas plantas, por outro lado, teñen tamén problemas coa Unión Europea, e eso tamén me vou a referir agora, porque que realmente o de anticiparse desa maneira respecto desa directiva europea, que xa sabemos como funcionan todas as cousas en Europa, que sempre se van retrasando un ano e outro, e nese tempo, pois, os países normalmente aproveitan para ir perfilando e adaptándose a esas circunstancias, porque, claro, así dun día para outro, pero, bueno, aquí optouse por eso, cando, por exemplo, países como Alemanha, Finlandia ou Suecia, e máis, porque son 18 de 27 Estados membros da Unión Europea, non adoptaron a directiva europea. Entonces, a min isto que me parece é o de sempre, é dicir, Don Miguel de Cervantes escribeu o Quijote fai 500 anos, vale? Reflejaba, lógicamente, o sentir e a forma de ser da xente do noso país, vale? E parece que 500 anos despois seguimos tamén facendo o Quijote con respecto á Unión Europea. Xa sabemos como funciona a Unión Europea, que cada cual aí tira pola arrimalle asco a súa sardiña. Entonces, me parece un despropósito que non entendeu ninguén que sacaran esa lei 7/2022 que vai a someter a todo o tratamento de lixo así de repente a uns cambios que van a supoñer uns incrementos de coste grandes que ao final sobre quen van a repercutir vai a ser sobre a ciudadanía. Entonces, nós xa nese momento como partido nos opuxemos a esa lei, pero bueno, se leu adiante cos votos dos que conforman a maioría esa. Bien, entonces agora pois témonos que adaptar, vemos nesta situación. Hai que decir tamén que o coste de Sogama é dos máis baratos de todo o Estado. É dicir, non é só o máis barato de Galicia, con diferencia frente ás dúas outras alternativas, é que é dos máis baratos do Estado. En moitos, ou sea, en varias cidades do País Vasco pasan dos 150 euros por tonelada, vale? En precios do ano 2023. Entonces, a ver, si pretendemos, porque eu entendo que se queiran ao mellor, pois, modelos máis ecolóxicos ou o que sea, bien, pareceme ben. Pareceme que temos que camiñar hacia aí. Sogama, de feito, leva desde o 2017 a 2023 invertindo 100 millóns de euros en mellorar a planta, en mellorar os procedementos, etc. Entonces, eso leva o seu tempo se non queremos cargar a ciudadanía, pois como está ocurrindo agora con esa irrupción desa lei así precipitada e fora de lugar, na adaptación do sistema de recollida de lixo. De todos modos, tamén hai que decir que a planta de Sogama é das mellores plantas de tratamento de lixo de Europa, vale? Eso tamén hai que decirlo, é dicir que non é... Porque, claro, a ver, vostedes din o modelo de Sogama está fracasado tal, propoñen unha alternativa e poñan os cartos encima da mesa, porque iso vai non ter que pagar a ciudadanía, vale? Entonces, non é largar aí palabritas al viento, claro, non, é así, é dicir, isto repercute directamente sobre toda a ciudadanía, porque ao final vamos ter que pagar a taxa de tratamento dos residuos. Entonces, eu creo que isto non... A ver, entendo no sentido de que, bueno, pois as dinámicas dos partidos de presentar as mocións e todo isto, bueno, pois co ánimo lóxico de desgastar o que goberna, tal, bueno, pois bien, pero, o sea, o que é, e de feito, aquí estivemos, o sea, este concello estuvo adherido, sigue adherido, pero no pasado, se non lles parecía tan ben a incineración, estivo adherido á planta de Sogama, ou sea que, non sei, algo habrá que
ter en conta, non, esas cousiñas, porque, claro, o sea, unha cousa é vir aquí, ca moción e tal, e, bueno, pois poñerse estupendos e sin decir o que vai a costar, nin o que lle vai a repercutir a ciudadanía, nin nada de nada. E hai que decir que eu xa teño unha edad, e entonces o tratamento de lixo aquí en Galicia nos últimos 30 anos es que mellorou tanto que vamos, es que, como decía Guerra, non lo conoce ni la madre que lo parió, vale? É dicir que é así. PSCT. Efectivamente. Venega. A ver, é que xa non sei por onde coller isto. Primeiro, a Xunta incumple directrices do Plan Estatal de Residuos, o PEMAR, do Plans de Residuos Urbanos de Galiza 2010-22, que fai ela mesma, que fixaba un obxectivo de recollida separada e tratamento de 245.000 toneladas. Dixen que se chegou escasamente ás 3.000. Agora vostede di así que non, porque las palabritas se las lleva el viento. En lugar de levar a cabo estas medidas, a Xunta opta por ampliar as instalacións de Sogama para mellorar as licitacións dos grandes contratos, como non. Hai un grupo que leva todo isto, que sería Valtia Copasa. Estes contratos son plurianuais e teñen un valor de 750 millóns de euros. Ahora, a culpa é do imposto da Lei 722, que é unha directiva europea do 8 de abril de residuos e suelos contaminados para unha economía circular. Isto creou un novo imposto, que sería o IDIRES. Este imposto é da incineración de residuos, como funciona Sogama, que grava a incineración e o depósito nese vertedoiro. Este imposto é transferido á Xunta de Galiza en 2022. Polo tanto, a Xunta de Galiza fai caixa con el. Entonces, bueno, aquí a pescadilla que se muerde a cola, non? Las palabras se las lleva el viento. E ingrésanse nas contas da Facenda Galega, como decíamos. En 2023, Sogama puxo este imposto 9 millóns de euros para a Facenda Galega e se prevé que en 2024 foran 12. Isto non é o que arruína a Sogama. A Sogama arruína outras cousas, como estos 750 millóns de euros por centralizar toda a fase de importación e a subida do precio do gas, porque usan o gas para aumentar o poder calórico dos residuos para beneficiarse deles. Pois aquí temos noticias de 30 de enero de 2024, los beneficios de Sogama se desploman un 70% por la subida del precio del gas. En 2022 abonou 133% máis do combustible necesario para o seu funcionamento. Ainda teño máis datos, porque podemos estar aquí hasta mañá. Despois, seguimos. Contratos de Sogama que tensionan a empresa. Primeiro contrato, 2015, hasta 10 anos, de AUTE Copasa Renfe Logirraíl, 131,7 millóns de euros. Segundo, planta de clasificación de residuos e elaboración de combustible, adxudicado en 2016 por 15 anos, AUTE Valtia Setec, Sociedad Polímeros, 275 millóns de euros. Terceiro, contrato da planta de coxeración de termoeléctrica adxudicado en 2021 por 10 anos a UTE, Sociedad Polímeros, Setec, Espina, Obras Hidráulicas, Grupo Valtia, por 238 millóns de euros. Cuarto, contrato de xestión da planta de clasificación de envases lixeiros adxudicado a Precedo en 2021 por unha cuantía de 3 anos e 20 millóns de euros, 20,1. Quinto, contrato de xestión das plantas de transferencia de Sogama, adxudicado a Setec do Grupo Valtia, 2023, por 3 anos, 24,6 millóns de euros. Sexto, contrato da xestión integral do vertedoiro da Areosa, adxudicado a Setec, outra vez Grupo Valtia, en 2020, por 4 anos e 36,1 millóns de euros. Sétimo, contrato da planta de tratamento de lixiviados vertedoiro Areosa, adxudicado a UTE Copasa Vivendas e Obras Civiles, en 2019, por 5 anos e 9 meses, 11,9 millóns de euros. Octavo, contrato de xestión integral das depuradoras do complexo de Cerceda, adxudicado a GESECO, Grupo Valtalia, en 2018, por 4 anos e 9 meses, 3,2 millóns de euros. Noveno, contrato de xestión das plantas de compostaxe de Cervo, Berín, Vilanova, adxudicado a Precero, en 2024, por 2 anos, 3,9 millóns de euros. Isto é o que afogan as contas de Sogama, a centralización e todos estes cartos que se lle dan a empresas externas. Despois, podemos lle botar a culpa á directriz europea, a Lei 722, que o que supón son 9 ou 12 millóns de euros ao conxunto do Estado. Poña esa cara, sí, igual que me dixo usted antes. Ahora terá tempo a rebatir. E, en resumo, a razón da insostibilidade de Sogama é que entrou nunha deriva aloucada de ampliación de instalacións e adxudicacións multimillonarias por valor de máis de 745 millóns de euros. Todo o que queira vostede sacar
logo desto, e poñendo de exemplo a Cervantes como individuo que vivía na Galiza, evidentemente, na Galiza profunda, daquela época, pois está moi ben, pero non é certo. O sea que non faga trampas o solitario, sexa un pouco serio. Nada máis. PSCT, por favor. Sí, eu creo que o Partido Popular é un partido conservador, excepto cando se trata de conservar a natureza. Daquela molestanlle as directivas europeas e moléstalle todo o que veña do goberno central. Ben, repito que o que afoga a Sogama é que unha planta traendo camións, porque fundamentalmente chegan, moito chega en tren, pero non temos vías de tren por todo o país, todas as noites, e todos somos conscientes do precio do combustible a nivel doméstico, e fago esta equivalencia para que calquera poida comprender o gasto que isto supón a unha empresa como Sogama. Ben, e antes non falei do proceso, pero efectivamente non é barato tampouco incinerar. Que estamos facendo nós? Que estamos facendo nós? Nos temos unha bolsa en Teo, nos temos un contedor verde onde vai o resto, se chama resto. Aí misturamos todo o que non é envase e o que é orgánico. E iso ábrese en Sogama, hai unha planta, porque estiven ali moitas veces, onde se intenta recuperar todo o que sexa posible e o resto vai a incinerar. E iso a veces está moi húmedo. Entón, efectivamente, se lle pon un gas para aumentar o poder calorífico. E cando ese gas era barato, pois aí había un balance incluso positivo. É dicir, que Sogama era unha planta que xeraba enerxía, cuestionable de forma ecolóxica, pero xeraba enerxía. Agora o gas xa non é barato. Entón, primeiro estábamos queimando algo que pode ser un recurso, que é o compós. Agora, as normativas europeas tamén nos obrigan a recuperalo e tamén o vemos recuperar en Teo. E logo está a bolsa amarela, que é o reciclaxe. Ninguén se cuestiona o reciclaxe de Sogama, só cuestionamos que igual non habería que mandalo dende toda Galiza para Sogama. Pero claro, é que xusto poñen aquí o exemplo do País Vasco, que tamén a min se me viu a cabeza, pero en positivo, e é que, acabo de mirar no móvil cifras do Ministerio, donde no País Vasco se recicla material reciclado, é dicir, envase amarelo, 1,2 toneladas por habitante, en Galiza 30 kilos por habitante o ano. Se vamos a comparar, comparemos territorios comparables, non comparemos isto, porque en Galiza nunca se reciclou, e máis, a Sogama e o goberno galego deulle igual, quitando aquelas campañas na TVG bastante pouco fructíferas, baixo o meu punto de vista. Non se traballou suficiente nisto. Entón, agora temos estes lodos. Nós imos a apoiar a moción, creo que está máis que xustificada, ademais. Portavoz do PSOE, por favor. Vale, a maiores dos datos que facilitou o compañeiro do BNG e das propostas que aportamos os dous grupos, nós o que buscamos con esta moción, independientemente de que sexa política e de que se presentan moitos concellos á vez, o que buscamos é o efecto deste imposto na veciñanza de Teo. Un dato que queremos aportar é que a Lei de Residuos da Xunta do ano 2023 recaudáronse máis de 10 millóns de euros e se prevé para este exercicio que se recauden máis de 12. Por tanto, non teñen perdas. O que nos solicitamos e o presentamos a través da moción é que esta suba non repercuta, que é o que nos preocupa basicamente, na veciñanza do noso concello. Portavoz do Partido Popular, por favor. Pois efectivamente, pois a nós tamén. O sea, realmente o que nos importa é que repercuta o menos posible na veciñanza, nos recibos da xente. Con iso tamén vamos a decirlle que a Xunta de Galicia vai aportar o 60% da subida esa do tratamento do lixo derivada da lei esa 7/2022. Bien. Con respecto a ese listado do que me falou aí o representante do BNG, direille que, lóxicamente, vamos a ver, estáme falando dos costes de funcionamento dunha planta que procesa miles de toneladas de lixo. Lóxicamente, iso ten un coste que non é gratis, é dicir, e iso, a usted seguramente o que lle gustaría é que fose unha empresa con sistema funcionarial. Bueno, a nós non nos parece o sistema adecuado. Parece-nos mellor contratar a empresas especializadas que fan o seu traballo, que si non rinden tal, se poden
modificar os contratos, restringirse, etcétera, etcétera. Bueno, fora de todo eso, porque eso é un modelo de xestión co cual nunca vamos a estar de acordo, aquí do que se trata é do que falábamos, de que lle salira o máis barato posible á ciudadanía. E tamén adaptarse ás melloras da planta e dos procedementos a un sistema máis sostible e máis ecolóxico. E nese sentido tamén hai que decir que Sogama está facendo xa en distintas zonas do territorio galego plantas para o tratamento dos residuos orgánicos. Que haxa que transportar os residuos, pois é bastante lóxico, é dicir, que os residuos non se tratan no mesmo punto onde se xeneran, ou sea, se vostede se pretende poñer plantas de tratamento de residuos ao redor das cidades, pois eu creo que aí iba a ter un problema moi grande. A canteira. Claro. Entonces, a mí o que me chama a atención é que aquí vimos a criticar o tema e tal, pero despois a maior parte dos, polo menos, xa referíndome ao tema do BNG, a maior parte dos concellos do BNG están adheridos ao sistema de tratamento de lixo de Sogama. Temos aí xa o máis cercano, Santiago, que non... Entonces, quero decir, vamos a tratar o asunto seriamente, vamos a preocuparnos de que o recibo lle suba o menos posible á cidadanía de Teo e á cidadanía de Galicia, porque vai ser xeral, e non se veñan rasgando aquí as vestiduras, porque o goberno anterior resulta que hai que ver tamén como tiña o sistema de recollida de lixo aquí no noso concello, vale? Fáganse un pouquiño de autocrítica, mírense tamén esas cousas, porque, en fin. E, bueno, creo que non hai moito máis que decir, quero dicir, está claro que o sistema de Sogama pois é o sistema máis eficaz, máis económico e que lle dá mellor servizo a cidadanía galega, que terá que seguir evolucionando, efectivamente. Os directivos de Sogama comentaron que iban a adaptar a planta á produción de biogás para precisamente reducir a dependencia do gas natural para o proceso de combustión das materias que haxa que utilizar combustión e tamén para producir ese gas, e ese gas podese tamén comercializar. É dicir que e iso redundaría tamén en recursos que collería Sogama, que permitiría, pois, a ver, Sogama hasta o ano 2023 mantivo as súas contas perfectamente equilibradas. Tuvo un desfase a raíz precisamente do encarecemento destas cuestións, pois, bueno, unha débeda de 18 millóns de euros, que, lóxicamente, hai que subsanar e hai que adaptar. Pero, con todo, bueno, eu creo que non vai haber, digamos, unha repercusión importante de cara á cidadanía. A Xunta de Galiza vaise a facer cargo do 60% do custe da subida do tratamento do lixo e, bueno, non lle vemos outra cuestión. Votacións. Votos a favor? 8 votos a favor. Votos en contra? 9 votos en contra. Por lo tanto, queda rexeitada a moción. Seguinte punto. Punto número 5 da orde do día. Dictamen da moción do Grupo Municipal do PSDG-PSOE en relación á suba do canon que os concellos abonan a Sogama pola xestión dos seus residuos. Portavoz do PSOE, por favor. Boa tarde de novo, aínda que concordamos basicamente co que presentou o BNG, temos unha serie de propostas a maiores que queremos aportar.
E empezo ca exposición de motivos. A Sociedade Xestora de Residuos de Galicia, Sogama, que xestiona os residuos de 295 concellos galegos, estableceu no 2019 a bonificación do 10% no canon de lixo aos concellos que se comprometeran a reducir o volume de lixo e envases lixeiros, así como a repercutir esta rebaixa nos recibos á veciñanza. Desta proposta beneficiáronse os concellos galegos que reduciron a cantidade de lixo xerado, cumprindo un dos principios fundamentais na xerarquía de residuos, polo tanto, facendo ben os deberes medioambientais. Na Lei de Acompañamento dos Orzamentos do 23 coñecíase a intención de Sogama de suprimir esta bonificación, amparándose no aumento dos custos de luz e gas das súas instalacións. Pero ante a resposta social e por parte dos concellos que esta medida ocasionou, finalmente o Goberno galego tivo que recuar e sustituir esta medida pola bonificación do 15%, condicionada esta vez e especificamente a implantación do contedor marrón e o traslado aos recibos da rebaixa prevista. No pasado mes de xuño do 24, Sogama anunciou de novo a eliminación desta bonificación do canon para os meses que quedan do 24. A consecuencia suporía unha suba e supresión, ademais, da rebaixa do 15%. A cantidade de 66 euros por tonelada veríase incrementada en 88,5 euros, estimada para a segunda metade do ano. A media serían 78 euros para os restantes 12 meses do ano seguinte. Neste momento, o Goberno galego está a aplicar esta suba a pesar do malestar existente nos concellos e anuncia novamente que no ano 25 incrementará a cota que pasará de 66 a 108 euros. O motivo que alega a Xunta para xustificar esa suba é o imposto estatal regulado na Lei 722 de 8 de abril, que provoca uns sobrecustos imposibles de asumir, botando a culpa disto o Goberno de España. A realidade é que esta lei ven regular un imposto que impón unha directiva europea do ano 18 que grava a incineración e o depósito en vertedoiro por ser as formas medioambientais menos recomendables para a xestión de residuos e que na actualidade, como decía o compañeiro do BNG, son as formas preferentes de Sogama. Isto obriga a Sogama a ter que asumir o imposto pola súa obsoleta xestión e por non ter mudado en todo este tempo a forma de tratar os residuos. Pero a pesar desta carga impositiva, cuxa recaudación está transferida á Xunta de Galicia nos orzamentos da Xunta 24, se estima que a empresa terá uns beneficios aproximadamente de 300.000 euros, polo que non é certo que sexa deficitaria. A Xunta non está a cumplir as recomendacións europeas no referente á xestión de residuos. Dende o Grupo Municipal Socialista denunciamos esta situación e exiximos ao Goberno galego que mude a súa política de xestión de residuos cara a unha xestión descentralizada con plantas de proximidade e primando a reducción e a reciclaxe fronte á incineración e o depósito en vertedoiro. E, por suposto, que non grave aos concellos que levan dende o ano 2019 facendo os deberes e cumprindo os compromisos medioambientais. Dende o Grupo Socialista mostramos a nosa oposición a esta decisión por entender que existen outros mecanismos que evitarían os sobrecustes desta xestión obsoleta. E, por tanto, propoñemos a adopción dos seguintes acordos. Propoñemos que a Corporación Municipal de Teo inste ao Goberno da Xunta a, primeiro, manter o canon establecido aos concellos galegos adscritos á xestión de residuos en Sogama en 66 euros por tonelada. Manter a anterior bonificación do 15% deste canon unitario cos mesmos requisitos. Que se reparta a contía de 12 millóns de euros en concepto de fondo ambiental entre todos os concellos galegos, utilizando como criterio de reparto o número de toneladas depositadas por cada concello. Que achegue a Sogama a cantidade total recadada en concepto de imposto sobre o depósito de residuos en vertedoiros, a incineración e a coincineración. Deste xeito poderíanse cumprir os obxectivos marcados coa creación deste tributo, como son promover a reducción da produción de lixo, incrementar a reciclaxe dos envases lixeiros. Trasladar esta rebaixa aos recibos da veciñanza e implantar a recollida separada de materia orgánica. Instaurar un programa de compostaxe domiciliario e ou comunitario en concellos. Quinto, incrementar as subvencións aos concellos para a implantación de medidas que contribúan á reciclaxe dos biorresiduos. E sexto, que se constitúa unha comisión de traballo entre Sogama, as Consellerías de Medio Ambiente, Facenda e a FEGAM para determinar as condicións do canon para o ano 2025.
E séptimo, que me quedaba atrás, ampliar as plantas de biorresiduos existentes como estaba previsto no Plan de Xestión de Residuos Urbanos en Galicia para favorecer a xestión de proximidade. PSCT, por favor. Sí, sin querer redundar xa máis no que falamos, pero bueno, aproveitando tamén o debate, considero enriquecedor, quería aclarar que estes como estos lugares, porque logo hai aí esas lendas urbanas que algunha xente ten na cabeza, eses lugares que ten Sogama espallados polo territorio non son máis que plantas de transferencia, é dicir, lugares como de sentido común, en vez de estar todos os camións viaxando, se acumula o lixo de varios camións, pois poñamos da comarca de Compostela, Ames, Compostela e Teo, imaginade, bueno, Ames non está incluído, pero imaginemos, non? E entón aí recoléctase todo en un contedor grande para así mobilizalo, pero non hai outro movimento de lixo que non sexa eso nesas plantas de transferencia. Todo se xestiona en Sogama. E o feito de que agora se bonifique a recollida do contedor marrón, é dicir, da fracción orgánica, o feito de que Sogama este tratando de ver se pode descentralizar é de facto dar a razón a quen estamos defendendo que ese modelo, e sin cuestionar a incineración, é dicir, ese modelo centralizado non é sostible, nin económicamente, como se está demostrando agora coa subida do canon, nin ecolóxicamente, como xa se ven demostrando en moitos outros lugares que mesmo copiando o modelo de incineración, que poderíamos debatilo tamén, non o fan tan centralizado e menos cunha poboación tan dispersa como ten Galiza. Se fora Madrid, se tivéramos núcleos grandes, pero é que temos aldeas espalladas moi lonxe, sabe o ben a Xunta de Galicia coa rede de carreteras que ten, e, sen embargo, optamos por ese modelo que foi, repito, un erro e que agora estamos pagando. Portavoz do BNG, por favor. Nos reiteramos que o noso modelo nin é, nin nunca foi o de Sogama, xa o dixemos cando se falou aquí do proxecto de residuos, da recollida de lixo, e vamos a votar a favor na moción. En moitos puntos coincidimos, outros poderían ser ou non discutibles, pero en principio vamos a votar a favor. Portavoz do Partido Popular, por favor. Sí. Bueno, pois nada, isto xa eu creo que está bastante debatido e máis ou menos as posicións de cada cual perfiladas. Insisto en que esta cuestión ven dada pola premura do Goberno Central de sacar unha lei que realmente podría tomarse máis tempo para sacala. De feito, 18 dos 27 países da Unión Europea non adaptaron a normativa, a directiva, perdón. Sabedes como funciona a Unión Europea, isto non é unha novedade, ou sea, sempre van sacando cuestións que logo ven que os plazos non se poden cumplir e vanos alargando, e entonces en ese proceso pois vanse facendo as adaptacións para que sexan dunha maneira que non sexa así traumática. E o que non, eu, claro, cando me refería ao Quijote é que aquí moitas veces con respecto a Europa facemos o Quijote, así de claro, porque se hai 18 países europeos, entre eles Alemania, o país máis potente de Europa, Suecia, que van de que son lo máis en el medio ambiente, Finlandia, etcétera, que non adaptan a directiva porque van a facer as súas modificacións e os seus arreglos antes de colgarse, pois o que non ten moito sentido é que o goberno de España vaya de campeón, porque é ir de campeón sin ter xeito. Entonces, pois, nada, as cousas son como son. E bueno, pois afortunadamente o sistema de Sogama, pois, lóxicamente irá mellorando, non me cabe a menor duda. Está claro que vai a ser un avance o tema da recollida dos residuos orgánicos, que seguramente habrá ese outro paso tamén na produción de biogás, etcétera. Bueno, quero decir que a planta é unha planta supermoderna, unha planta das que non hai tantas en Europa como ela, e que realmente, pois, bueno, vai a dar solución e vai a darlle mellora ao sistema de procesamento dos residuos. E, sobre todo, a un prezo que aos cidadáns non os asfixie. Vale.
Moi ben. Bueno, sobre todo cuidado cos desexos que temos algúns de modernizar. Non vai a ser que aquí temos un precedente, xa sabemos, de intento de vertedoiro, que, bueno, é complicado, aí o deixo. Procedemos á votación. Votos a favor? Decides, vamos a votar. Mostades o posicionamento. Queredes segunda turno de réplica? Queredes, sin problema. PSCT? Bueno, perdón, PSOE. Eu só quería aportar un pequeniño inciso e falando de campeóns, como fala o voceiro do Partido Popular, pensamos, ante o que dixo anteriormente, que a Xunta xa o anunciaron en prensa, ademais, que non debería aportar só o 60%. Teñen beneficios e debería aportar e asumir o 100%. Esa sería a maneira de que non afectara a veciñanza, nin de Teo. Nada máis. Ahora sí, PSCT. Sí, só quero facer fincapé en que a min personalmente parece moi irresponsable dos comentarios que saíron aquí. Por unha parte, esa política do PP de, bueno, lo que viene de Europa xa se irá facendo. A ver, Europa non é un ente, é dicir, a Europa tamén a votamos nós. Europa tamén ten representantes do Partido Popular, é dicir, hai que respetar as decisións que veñen de Europa porque se toman de forma democrática. Entón, se Europa saca unha directiva para penalizar a incineración, será porque ten en conta uns estudos e porque a grande parte dos eurodiputados fan caso deses estudos e non son negacionistas e entón, digamos, que reclaman aos estados dos que forman parte da Unión Europea que se poñan as pilas aí. Se logo a posición do PP é dilatar no proceso o máis que podamos, cando en realidad estamos facendo un flaco favor á poboación dilatando o proceso de incineración, a min parece unha política irresponsable. E logo, aproveitar cada vez que se trata o tema dos residuos para sacar o tema da canteira, do que poderíamos falar moitísimo. Aproveitar o tema dos residuos para sacar o tema da canteira, para min é torticero e realmente dá conta dunha política que ten o PP como de sementar o medo. É que non sei moi ben como expresalo. É como de decir, solto aquí, porque además é unha intervención de Lucía como para deixarnos clariño quen ten o poder. Falamos de residuos ás veces que faga falta e falamos da denominación que ten a canteira de Casalonga e por que aí non pode haber un vertedeiro ás veces que faga falta. Portavoz do BNG, por favor. Non podo estar máis de acordo que a intervención da compañeira. Aquí, como se acababa o turno, se solta polo baixo o tema da canteira. Nadie quere un vertedoiro na canteira e, sobre todo, non é unha situación, como di vostede, modernista. Que ten que ver meter aí un montón de borralla con ser algo moderno? Estamos falando de separación efectiva de residuos, non de montar unha planta de biogás no medio dun concello. Pero claro, aproveitamos para facer populismo co tema. E despois, con respecto ao que decía o voceiro do PP, vostede, salvo Alemania, me está comparando países que teñen un porcentaxe de habitantes moi pequeno e casi cero problema de reciclaxe. O sea, que non teñen ningún tipo de problema. E me está comparando co Estado español, que somos 40 e pico millóns de habitantes e tiramos, con perdón, lixo pola rúa constantemente. Eu creo que hai que ser un pouco máis serios en todo, pero vostedes sigan así. Sí, bueno, por alusións, indudablemente, aparte de, sabedes que podo intervenir, porque, bueno, o marca así o ron, cando queira, simplemente fun bastante laxa, porque podía facer bastante fincapié e poderíamos falar largo e tendido desos 7 meses no caixón do expediente, de moitas outras cousas que non é o lugar. Aquí nunca endexamais con nós se vos negou falar de nada. De feito, temos falado aquí absolutamente de todo. O que pasa é que, bueno, esas utopías que están moi ben, utopicamente, pero aquí hai unha lei estatal, tedes que mirarte, María, as votacións do Parlamento Europeo, xa que o mencionas, pero para falar con concreción. Eso é importante. E o tema da canteira é clarísimo. Ti estás dicendo unha cuestión que es que cae de caixón. Ti dis que, claro, que non se pode mandar lonxe de aquí porque non é rentable, bueno, por unha serie de cuestións que eu respecto. Pero, claro, donde poñemos entón a planta, o vertedeiro? Dime ti o nome, porque aquí os veciños non o queren. Dime ti o nome, o lugar. Con eso é suficiente, portavoz do Partido Popular. Sí, bueno, vamos a ver.
Claro, é que Alemania non é por nada, pero é o país máis grande e máis potente económicamente da Unión Europea. Entonces, que non transcriba a directiva, xa sabemos por que é. É dicir, non se... A ver, entendo que vostedes saben perfectamente, igual que a min, que como funciona a Unión Europea. Sábeno perfectamente. Outra cousa é que agora lles interese pois sacar o tema ese. A Unión Europea pois funciona así e funcionou e seguirá funcionando durante moitos anos pois cos intereses de cada un dos estados, etcétera, e bueno, pois todos xuntos ao final vamos camiñando e vamos, esperémolo, conseguindo cada vez por mellores niveles de desarrollo e de calidad de vida dos habitantes de toda a Unión. Pero, a ver, que non nos caímos dun guindo onte, vale? Non nos caímos dun guindo onte, é dicir, e Suecia dirá usted que non ten problemas de reciclaxe, pero, sin embargo, eles non transcribiron a directiva, así transcribirán tamén, ou sea, lóxicamente, todos acabarán a transcribindo, lóxicamente, pero farán os seus períodos de adaptación segundo os seus intereses nacionais, vale, segundo os seus intereses nacionais. Entonces, claro, o que a mí me parece un despropósito é que aquí fóramos corriendo de campeones a sacar a adaptar a directiva cando hai 18 estados, entre eles algúns moi potentes, que se o toman con un pouco máis de calma, vale? Como se toman a maior parte das cousas en Europa con un pouco máis de calma. E sábeno perfectamente ben, porque non é só no tema este do lixo, é no tema da enerxía. Xa ben viron que a Alemania, pois, cando as cousas se puxeron feas, seguiron queimando carbón, que será temporal, pois seguro, vamos, vai ser temporal, pero eles non se van a asfixiar o seu sistema, a súa seguridade enerxética. Aquí tiñamos problemas, pois derribamos as centrales térmicas, tiramos pantanos, a pesar de que sean enerxías renovables. Quero decir, é un despropósito. Entonces, adaptar ahora nese momento esa lei no ano 2022 é un despropósito. Que non digo que non teña que ser adaptada, claro que vai ter que ser adaptada, claro que habrá que facer as modificacións para mellorar o sistema de tratamento. É obvio, pero se nos poñemos nesas, entonces, quen iba a pagar o pato desto son os ciudadanos. E nós, particularmente, estamos sentados aquí para defender os intereses dos ciudadanos. Vale? Mais nada. Procedemos á votación. Votos a favor? 8 votos a favor. Votos en contra? 9 votos en contra. Queda rexeitada a moción. Pasamos ao seguinte punto. Punto número 6 da orde do día. Dictamen da moción do Grupo Municipal do PSDG-PSOE solicitando a ampliación das instalaciones do IES de Cacheiras. A portavoz do PSOE, por favor. Perdón. Quero tamén anunciar, porque é así o procedimento, que nos, como o Partido Popular, vai a presentar unha emenda a moción, dos compañeiros do PSOE, e vamos a proceder a repartirla. Ti explicarás a moción. Pasade por os grupos. A Benega tamén. Pero hai máis. Ti presentas a túa moción, eu despois explico a emenda e despois abrimos turno de palabra, debate. Sí, estamos todos de acordo? Vale.
Bueno, pois, como explicaba antes, vai a proceder a lectura ou defensa Maite e a continuación presentaremosnos a emenda. Despois abrirase o turno de debate. Gracias. Maite. Vale, a nosa moción ten como base fundamental importante a solicitude de ampliación das instalacións do IES de Cacheiras. Os socialistas de Galicia consideramos que a educación é un dos pilares máis importantes da nosa sociedade e, como tal, creemos que é imprescindible dotar aos centros escolares de todas aquelas melloras que sexan necesarias para o mellor desenvolvemento das súas funcións de formación para os alumnos e alumnas dos mesmos. O Concello de Teo é un concello en constante crecemento ao que se veñen incorporando cada vez máis familias que na maioría dos casos teñen nenos en idade escolar. Un concello que segue, segundo recentes manifestacións da alcaldesa e cas que estamos totalmente de acordo, aspira a superar en breve os 20.000 habitantes. Un concello no que se cede suelo á Xunta para a creación de vivendas protegidas, o cal atraerá máis habitantes. Un concello que é a alternativa perfecta a Santiago e a outros municipios da zona que pode medrar e superar efectivamente os 20.000 habitantes. E para que isto suceda, dixo a señora alcaldesa, ten que contar con máis empresas, máis industrias e, sobre todo, máis vivenda. Pois ben, pensamos que se para eses pisos protegidos hai demanda, se esperamos acoller máis familias, temos que dotar o Concello duns servicios básicos. Temos que medrar e modernizar o que temos e, neste caso, unha das eivas máis importantes e necesarias que temos agora mesmo é a falta de espacio no único instituto que temos no noso Concello. Un instituto que vende a obter recoñecementos en múltiples materias, que vende a acadar un 100% de aprobados no bacharelato na selectividade, ano tras ano, no que o profesorado se esforza en que a calidade do ensino estea ao nivel das cidades que nos rodean e que consideramos que tamén merece un premio, un recoñecemento por parte da Administración que sería obter a ampliación tantas veces solicitada á Consellería. O IES de Cacheiras, como todos sabemos, foi inaugurado no 1994 e a última reforma e prácticamente única que se lle fixo foi a ampliación da biblioteca despois de moitas movilizacións da comunidade escolar. Trátase do único instituto que temos no noso Concello e que absorbe o alumnado dos 3 centros de primaria, Calo, Ramallosa e Tilos. E o cal se ve desbordado na súa capacidade ano tras ano e que amosa no informe técnico que ven presentando tamén ano tras ano ante a Xunta de Galicia que as instalacións de que dispón son insuficientes para o elevado número de alumnos que atende. Esta falta de espazo ten que solucionarse xa, para así paliar os constantes problemas de organización de materias optativas e que a organización máis axeitada das actividades formativas mellore a calidade do ensino da mocidade teense que a él acuden. Ademais, no curso 22-23, o IES de Cacheiras pasou a formar parte do proxecto de innovación Polos Creativos, proxecto que conleva para o seu idóneo funcionamento que as actividades e proxectos se desenvolvan en espazos físicos, creados nos centros educativos cun deseño modular e innovador. Espazos que poderían albergar actividades de tipo obradoiro, desde unha óptica de aprendizaxe conxunta e comunitaria. Con estes fundamentos solicitamos da Corporación de Teo o seguinte acordo: que se inste a Consellería de Educación da Xunta de Galicia a que atenda a solicitude presentada xa en numerosas ocasións de ampliación das instalacións do IES de Cacheiras feita pola comunidade educativa en aras da mellora de funcionamento do centro para que este poda atender as necesidades dun concello moderno e en constante crecemento e que entendemos que é cada vez máis alternativa a Santiago e escollida por numerosas familias, e que se solicite a incorporación nos seguintes orzamentos da Xunta, da inclusión dunha cantidade destinada á ampliación inmediata do IES de Cacheiras. Nada máis. Bueno, pois agora vou a dar lectura á emenda presentada polo Partido Popular. A educación é un dos pilares básicos da sociedade, polo tanto, o Concello de Teo e o seu actual equipo de goberno ten claro que é unha prioridade a desenvolver, pero sempre da mellor forma posible, unha educación para todos. E como non podría ser de outro xeito, pensada sempre no benestar do alumnado e profesorado. Tendo en conta todo exposto na moción presentada polo Grupo Municipal do PSDG
PSOE de Teo, e salientando que este Concello está de acordo en que para crecer en número de habitantes compre facelo tamén en servizos, eso é indiscutible, aprobamos o estudo e votación da mesma. Como Goberno local, creemos que a dita ampliación das instalacións deste centro, por ser o único existente agora mesmo no término municipal e en vistas do crecimento poboacional, que terá o Concello de Teo nun futuro a curto e medio plazo, ten que estudiarse de maneira inmediata. Falamos con premura porque a actual porcentaxe de alumnado derivado dos 3 centros de educación infantil e primaria, ademais das 5 escolas unitarias que forman parte do colexio rural agrupado, nos indican que o número de rapaces sigue aumentando. Polo exposto anteriormente, de acordo cos artigos 97.5 do ROF e 31.5 do ROM, proponse ao Pleno do Concello de Teo a aprobación da seguinte emenda para engadir a proposta de acordo da moción do PSDG-PSOE sobre a ampliación das instalacións do IES de Cacheiras. Son 4 puntos. O primeiro, que a Oficina Técnica e a Inspección Educativa decidan a mellor fórmula para ampliar as instalacións do centro e, polo tanto, incrementar o número de plazas no actual Instituto de Educación Secundaria de Cacheiras. 2. Estudar na maior brevidade posible a ampliación do IES de Cacheiras por parte da Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, co fin de incrementar o número de plazas para o alumnado e acometer unha renovación das instalacións tamén onde o considere necesaria. Solicitar á Xunta de Galicia a súa colaboración e implicación na mellora da cobertura educativa de Teo, posto que este Concello coruñés está medrando de forma considerable e a un ritmo exponencial, onde xa pasamos os 19.200 habitantes censados. Solicitar á Xunta de Galicia unha partida orzamentaria para que a dita ampliación sexa unha realidade a curto medio prazo. A filosofía desta emenda non é outra que completar a moción que presenta o grupo do PSOE de Teo, porque, bueno, todo o que comentades no corpo expositivo da moción estamos totalmente de acordo. De feito, se me parafrasea con, además, en alguna ocasión, incluso verbatim. Estamos totalmente de acordo e o obxecto desta emenda, insisto, é simplemente completar a moción dos compañeiros. Agora temos que, verdad, Virxinia, votar. Vale. PSCT, por favor. Estamos debatindo agora a moción ou a emenda? Vamos a votar a inclusión da emenda, non? Claro, es que temos que votar. A miña dúbida é se vamos a votar separadamente a moción ou incluímos a emenda e xa votamos o paquete conxunto. Que era o que decía. Para a moción só, vale. Perdona. Primeiro abriremos turno de intervencións. Vale, e despois. Vale, e despois no sistema de votación, se vos parece, teño falado con Lucía, faremos como facemos sempre. Votamos emenda, vale, se sale adiante a emenda, votamos moción emendada. Se non sale adiante a emenda, votamos a moción tan cual está formulada, porque, bueno, os anos nos veñen indicando que é o xeito de que todo o mundo teña claro que é o que votamos, sí? Sí, entendido. Bueno, pois, PSCT, por favor, portavoz. Sí, xa adianto que nos imos a votar a favor da moción e da emenda. Efectivamente, concordamos co PP e co PSOE en este caso, que ven sendo necesaria, inda que non medrara máis, xa co alumnado que ten actualmente, a ampliación do IES de Cacheiras, pero, bueno, hai que lembrarlle isto en especial a Xunta de Galiza, que de nada serve aumentar as instalacións se non dotamos a esas instalacións, e xa non digo de material, que custa lle ir mandando, pero ainda vai mandando a Xunta. Agora, o que lle custa moito, e temos experiencias recentes neste Concello, é profesorado. Entón, xa sei que non é o debate de agora e non quero tampouco distorsionar o debate, nos estamos a favor, obviamente, pero o que realmente mellora a calidade da educación é unha ratio baixa, unhas aulas, eu diría, falando de 20, non a 27 ou a 32 grupos que temos nos bacharelatos, porque, como sabedes, non contan os repetidores, son persoas que non contan no sistema educativo, computan como alumnos, non computan. Entón, ben, concordo, eu sí que tería determinados matices, sabedes que fuxo moito
moito da excelencia. Para min non é necesario que o 100% de persoas que se presenten aproben a selectividade ou a SABAO en este caso para xustificar a ampliación. Coincide en este caso que por cuestións demográficas Teo ten moi bons resultados porque é verdade que a socioloxía de Teo propicia que haxa moi bo alumnado e deso temos que darnos os parabéns á comunidade educativa, tamén ás familias. Pero se coincidira que tiveramos outro tipo de perfil de alumnado, xa só a propia ratio que temos xustifica a ampliación. Non se pode estar con as aulas tan cargadas como temos agora e previsiblemente van a seguir cargadas. Non se pode apostar por unha calidad de educación se ti tes un laboratorio onde te entran 22 porque tes 22 postos, pero tes unha clase de 27 e non te aceptan desdobles. Non se pode traballar en expresión artística se ti non tes os suficientes postos como alumnos tes na clase. Podería darvos moitos exemplos, porque, como sabedes, esta é a realidade na que eu traballo, pero, en fin, en definitiva, estamos de acordo coa ampliación do IES de Cacheiras a maior premura posible e, efectivamente, concordo xa coa moción do Partido Popular que terá que ser a oficina técnica a que determine como se vai facer esa ampliación. Digo porque non acabemos logo tendo edificios como lle pasou ao Hospital de Lugo de casi 1 kilómetro de corredores que é difícil despois a logística de mover os alumnos e moverse os propios docentes. Portavoz do MNG, por favor. Nos, concordamos con que o Centro IES de Cacheiras precisa unha ampliación, sobre todo porque non collen os alumnos e esperemos que algún día en educación se cumplan os ratios, esperemos. E, sí que é certo que a moción nos valía como estaba. Na do PP hai un punto na emenda que sí que me preocupa, pero igual son eu, que sería o último, porque se ben é certo que na do PSOE se solicita a incorporación dos seguintes orzamentos da Xunta a inclusión dunha cantidade destinada a ampliación nos seguintes orzamentos. E na vosa emenda di solicitar á Xunta de Galiza unha partida orzamentaria para que dita ampliación sexa unha realidade a curto e medio plazo. Nos vémolo como que é urgente e hai que facelo xa, entón non nos gustaría deixalo tan aberto. Non sei se iso estades dispostos a modificalo ou non. Maite? Sí, solo dúas cousiñas. Antes de nada, agradezo o apoio porque entendo que todos queremos o mismo. Entonces, a mellora do IES de Cacheiras, todos estamos de acordo. En canto á emenda, si me gustaría engadir no punto 1 que falades de Oficina Técnica e Inspección Educativa decidan a mellor fórmula. Entendo, pero por si non se entende, que consensuarán ca dirección do centro, porque son os que coñecen realmente as necesidades do centro. Entendo, ou que se sobreentende, que se coordinarán as oficinas técnicas ca dirección do centro. E outra cousa, redundar no que dixo o compañeiro do BNG, é dicir, nos pedimos, si nos gustaría, que aínda estamos a tempo para que se inclúa esta proposta e este orzamento e esta cantidad, esta partida nos seguintes orzamentos xa. Son moitos os anos que se leva pedindo e, por intentar que non quede, que se plantear que a partida se inclúa nos próximos orzamentos. Un par de cousas. Descoñezo, sinceramente, como actúa a Xunta de Galicia, pero, es que non só hai dirección, es que tamén hai arquitectos, é un edificio, é construción dun edificio. Teño que concordar con a portavoz do PSCT. A lo mellor a dirección ten pensado unha cousa, pero que logo non é viable. Todos sabemos como é isto, por lo tanto, eu aí non che podo asegurar nada. Precisamente por iso digo, porque o botaba en falta na túa moción, que teñe que facer o que non teñe que facer. Hombre, cóstame moito pensar que non vayan a falar coa dirección. Sería o primeiro caso na historia, pero vamos. Eso por un lado. Despois, dicir que nos estamos comprometidísimos e a Xunta de Galicia, aínda que moitas veces a queremos demonizar, porque queremos que asuma o 100% do anterior debate que tuvimos, queremos que arranxe todos os centros, os 1.600 que ten en Galicia, eu a primeira, que conste. Pero, hai que ser tamén ter un pouco os pés na terra. Temos comprometido
preto de 2 millóns de euros, además creo que aquí todos o sabedes, porque así o fixemos público. Concretamente, o 10 de novembro de 2023 tivemos unha reunión a Concelleira de Educación máis eu co Concelleiro de Educación, que sigue sendo o mismo, Román Rodríguez, no que lle falamos de todos os centros, de todos. Non quedou ninguno en eso, ademais, é unha cousa comprobable. Falamos de todos os centros que había en Teo, porque de todos nos fixeron chegar, lóxicamente, pois, bueno, cuestións nos a facían chegar sempre cando estábamos na oposición, porque isto non vende agora, indudablemente, de eso somos todos conscientes, nos lo siguen facendo chegar agora. E nos, dende logo, como pensamos, además, que unha cosa razonable e que é xusta, loitamos por elo. Eso creo que, bueno, están clavadas as intencións no poste e que non poden estar ni siquiera en dúbida por la nosa banda, por parte do Executivo local. Decir que desa reunión saiu o compromiso do, como todos sabedes aquí, do Conselleiro de Educación Román, da reforma integral de facer en 2024, cousa que xa está feita, o que é o proxecto, porque claro, isto non é métemelo no orzamento, que despois xa non, es que hai que facer un proxecto, os que hemos estado en algún momento en cargos públicos ou na función pública, iso xa tiñamos que sabelo, que non é meter diñeiro para que despois sabes como funciona o orzamento. Polo tanto, non vou a pedir que o metan neste orzamento, vou a pedirlle a maior celeridade. Eso que quere dicir? Que terán que facer un proxecto e despois, como fixeron coa reforma integral do Cole de Calo, que vai a ser unha realidade en 2025. Polo medio, a cuberta do centro do colexio Os Tilos, que son 350.000 euros, porque hai que cambiarla íntegramente, a caldeira tamén. Entón, bueno, eu fui moi clara. Cando me reuní co conselleiro, faleille de todos os centros e me dixo, hai que priorizar, porque temos 1.600 centros. Isto que non está tan de moda a solidaridade, pois é o que pedía. Priorízame. Eu considerei, e creo que os podo citar a todos, incluso a ti en especial, a reforma do Cole de Calo era unha prioridade. O colexio dos Tilos, pois, con tan mala sorte que, pois, bueno, a cuberta xa non aguantou máis. E recentemente, aparte de ter estes compromisos, que xa son un feito, recentemente reuníme co presidente da Xunta de Galicia e tamén volveu a ratificar os compromisos de preto 2 millóns de euros en Teo no 2025, é dicir, mañán, porque iso é mañán. Pero claro, non pode despedirme, por moito que eu queira, é que é imposible. Eles teñen que facer un proxecto, e un proxecto deste tipo hai que licitar. Xa sabemos como van as licitaciones aquí, bueno, xa sabedes na situación que estamos en Teo, con 18 pendentes, unha que está só pendente da resolución, bueno, dos funcionarios que temos os medios que temos, indudablemente. Entón, o que non se poden pedir son cosas absurdas. Eu quero que amplíen por mí mañá, pero hai que ser realistas, hai que hacer un estudo serio, hai que, como consecuencia desto, hai que facer unha licitación e demais, e ten unos plazos. Aquí toda a comunidade educativa sabe, vos tamén, como parte da Corporación Municipal, o compromiso que temos, creo que todos, e en especial eu concretamente, cos centros. Porque non é que dixera, é que isto hai que reformarlo tal, non, é que din os pasos precisos para que iso se convirtera en unha realidade. Polo tanto, bueno, eso é o que vos quería trasladar, que además creo que xa coñecíades. Por que non pongo no orzamento? Bueno, outra cousa, que non se haya no orzamento non quere decir que non se vai a executar. Ese é un error moi común, que algunos grupos intentan terxiversar, sobre todo no Parlamento, e que non ten sentido ninguno, porque hai partidas, como temos aquí no propio orzamento, e en todos os orzamentos do planeta, por lo menos de España, e da Comunidade Económica e da Unión Europea. Claro, hai partidas que son libres, arranxo de centros, pero non teñen por que decir centro de Teo, centro de tal. Eso é unha cuestión, además a mentira ten
as patas moi curtas. O compromiso está aí. 2025 é un año, 365 días. Se non se cumplen, xa sabedes o que tedes que facer. Así de claro. Ademais, xa vos vou a decir que a primeira, que se non se cumplen en 2025, que vai estar ali pedindo respostas, vou a ser eu. Querede segundo turno, votaciones, que hacemos? PSCT? Abrimos segundo, vale. Non ten que empezar PSOE? Perdón, Vale, disculpade que me despistei. Entón estamos no primeiro. Vale. Bueno, eu sí que non teño tanta obxección en que vaya a curto ou medio prazo. Eu creo que de facelo, eu creo que hai que facelo con xeito. Eu xa sei que non van vir a preguntar aos docentes nin as equipas directivas absolutamente nada, que iso fai un equipo técnico que ten a Xunta e que logo veñen con un plano feito. Iso fíxose así, pois, por exemplo, a experiencia que eu teño cando se diseñou o Instituto de Milladoiro. Agora, eu sí que creo que a responsabilidade política vosa, en este caso, que podedes ter máis contacto con a oficina técnica, sería de presionar no sentido de que se faga tendo en conta a comunidade educativa, incluso non só os docentes. Por exemplo, eu creo que unha das eivas que ten o Instituto de Cacheiras é o aparcadoiro para os autobuses, segue me parecendo moi perigoso. Outra das eivas que ten son as instalacións deportivas, que en outros centros se comparten co Concello, é dicir, poderíase ampliar aquelas outras pistas que hai ali. Bueno, creo que hai moitas ideas sobre a mesa e que unha vez que se faga a ampliación hai que facela ben, hai que facela con xeito. Con xeito refírome tendo en conta de verdade a comunidade educativa. Se vos podedes, como Concello, liderar ese proceso, sería estupendo, sería exemplar, de feito. Outra cousa que quería decir, pero que se me acaba de ir a pinza, é que non anotei. Con respecto... Con respecto ao que falabas, Lucía, de por que agora de repente temos que priorizar, é que agora de súpeto temos que priorizar porque o Cole de Calo cumple 50 anos o ano que ven, e non se fixeron arranxos. Entón, claro, agora resulta que nesta legislatura mándanos priorizar. Cando se cambiou a cuberta dos tilos? Cantos cartos se meteron nos tilos? Cantos cartos se meteron en 50 anos no Colexio de Calo? Cantos cartos se meteron no Instituto de Cacheiras desde que se abriu? Agora temos que priorizar. E iso, non llevamos votar por favor a culpa o bipartito, porque o goberno anterior a este xa foi o do PP, e o goberno anterior a ese tamén foi o do PP, e o anterior a ese tamén foi o do PP. Por tanto, é unha responsabilidade do Goberno, da Xunta, do Partido Popular. Portavoz do BNG, por favor. A vos, unha vez escoitado todo isto, pois tamén nos valería, como non, porque ademais non me cabe duda que se non en 2025, en 2027 estará feito, segurísimo, porque de repente hai cartos para as cousas, e nos alegra moitísimo. Entonces, pois ningún tipo de problema, adiante, e que haxa unha ampliación do colexio, do instituto, perdón, como ten que ser. Portavoz do PSOE, por favor. Sí, solo unha cousiña. Concordamos ca enmenda. Nos gustaría que fose todo moito máis rápido. Entendemos que a oficina técnica ten que facer o seu traballo e demais, pero todos queríamos o arranxo do IES de Cacheiras para xa. Non imos a poñer ningún problema para que se inclúa esta emenda e que se poña a curto medio plazo, ainda que volvo a decir que nos gustaría que fora xa. E simplemente redondar unha cousa que dixeron os dous compañeiros, e si é certo. Eu recordo que no 2020, creo que era eu concelleira de Educación, e presentamos, de aí quero amosar as diferencias. Eu sei que non é culpa vosa, pero sí que o quero manifestar. No 2020, sendo concelleira de Educación, por informes técnicos presentamos en, vou decir, 8 ou 10 ocasións ante a Consellería de Educación, e creo que o comentamos despois, cando me faleches que se iba a facer ese arranxo, o malísimo estado da cuberta do Colexio dos Tilos. E ni sequera nos respostaron, en ningún momento nin ven nadie aquí. Por tanto, confío en que a vosa cercanía e o apoio que tedes ca Consellería pois consiga estas cousas que
xa che digo, a nos no seu momento non nos fixeron caso, nin siquiera nos respostaron, nin por escrito, nin de ninguna outra maneira. Por tanto, nada máis. Bueno, pues, a ver, María, ti falas de unha experiencia en Milladoiro, non sei se o fan así, se coincidiu en Milladoiro, o descoñezo. Non vou entrar nese debate porque se non teño datos tampouco o vou a facer. Indudablemente, creo que xa o reiteré, o comentei antes e o volvo a reiterar. Es que a veces os profesores ou as persoas queremos unha cuestión e logo despois non é realizable. Por eso teñen que estar a oficina vinculada nesta moción, a oficina técnica, porque unha cosa é o que queremos e outra cousa é o que se pode levar a cabo. Eso non entra tampouco en conflicto para que falen co equipo directivo. Eu, dende logo, vouno a trasladar. Eso, dende logo. Ti mesma acabas de decir que cando fan o proxecto, pois, bueno, aínda que non xa está feito indudablemente, pero será, eles mirarán a mellor fórmula, estou segura, para iso. Despois decirche, a ti e a Maite, que, bueno, a mí o conselleiro me comentou que había sido solicitado pola comunidade educativa. Eu descoñezo con que no tramitáchedes, dende logo a través de rexistro do SIR non saiu ninguna comunicación, non sei se pedisteis audiencia co conselleiro, non vou entrar en eso, o descoñezo, cada un ten unha forma de traballar, de presionar e de facer cousas. Eu fago o que penso que debo de facer por Teo. E se en algún momento, que indudablemente nos pode pasar a calquera, porque xa sabedes a miña frase favorita, que a último perfecto crucificaron, aínda que algún perfecto hai por aquí, ou eso dixo, que facía as cousas perfectas, indudablemente será sin querer. O único que eu quero para Teo é o mellor. E hai cousas que trascenden da política, cousas que trascenden totalmente, e unha delas, indiscutiblemente, é esta. Polo tanto, de verdad, non fai falta ese tipo de insinuacións, a pegada que podas ter ti na Diputación e que non a teño eu, o que sexa. Te aseguro que si os centros, que dende logo sei que teñen 50 anos e por parte do anterior rexidor tampouco saiu ninguna petición, insisto, saiu por parte da comunidade educativa, deso sí que hai constancia, porque además o vin eu, pois bueno, esas insinuaciones son innecesarias. Procedemos á votación. Vamos a votar primeiro a moción e despois a emenda ou xa... Vale. Vamos a votar a emenda. Votos a favor? 17 votos a favor. Por lo tanto, ahora vamos a votar a emenda, perdón, a moción coa emenda. Votos a favor? 17 votos a favor. Por lo tanto, queda aprobada. Vale. Moi ben. Punto número 7, moción de urxencias, que creo que o Partido Socialista tiña unha. Vale. E volvemos a facer, se vos parece, un receso de 5 minutos.
Bueno, agora temos que xustificar a urxencia das mocións. Entón, quen quere comenzar? BNG, PSOE? Pois PSOE, vale. Xustificamos a urxencia e despois votamos a incorporación. E o mesmo coa de BNG. Vale. A xustificación da urxencia que de certo nos surdiu entre onte e hoxe é que no veciño Concello de Ames veñen de iniciar as obras de humanización da travesía do Milladoiro, o cal consideramos que ocasionará unha gran afectación para o tráfico que transcurre polo noso Concello, en concreto por Calo, Balcaide e Galanas, ata a travesía do Milladoiro. Por tanto, entendemos que este motivo máis que suficiente para xustificar a ausencia da presentación de esta moción. Bueno, pois vamos a votar a urxencia. Votos a favor? Por maioría absoluta. Queda incorporada na orde do día. Ahora que exponga Maite, non? No, que exponga Maite e despois, se vos parece, vamos co BNG. Por favor, portavoz do PSOE. Cortiña e clara, e penso que todos a coñecemos porque nos está afectando e nos afectará máis a todos. A autoestrada AP9 é a principal vía de comunicación do territorio galego conectando o país de norte a sur. Teo e o seu contorno son fortemente dependentes desta infraestructura que na actualidade grava, dependendo da clase de vehículo, de 2,85 a 4,70 euros o paso polo tramo Santiago-Padrón. O uso diario contrasecto de ida e volta por esta ruta supón un custo mensual para o usuario medio non inferior aos 114 euros. As estradas do Concello de Teo e Ames constitúen unha opción gratuita para todas aquelas persoas que non estean dispostas a pagar as desmedidas tarifas impostas por Audasa, coa consecuente sobrecarga de tráfico nas vías alternativas no noso termo municipal. A Nacional 550 soporta o paso de 30.000 vehículos diarios que perturban a vida de 7.000 habitantes do noso Concello, nas zonas de Calo, Balcaide e Galanas, e sofren as nefastas consecuencias da contaminación ambiental e acústica producida polo volume de tráfico. A humanización do Milladoiro é unha demanda moi requerida pola veciñanza do Concello veciño, mais a ausencia de vías alternativas, unha vez que se iniciaron as obras para as que se prevé unha duración de 8 meses, fai prever que se produza un embudo de tráfico procedente de Padrón e incluso da comarca de Barbanza, que ademais de producir atascos puntuais poda provocar retrasos no servizo de buses urbanos e escolares do noso Concello. Por este motivo, dende o Grupo Socialista solicitamos ao Grupo de Goberno esta proposta de acordo, pero como eu penso que xa daba por feito que me ibas a apoiar todos, entonces proposta de acordo que o Pleno do Concello de Teo inste ao Goberno Central a establecer a gratuidade do tramo da AP9 comprendido entre Santiago de Compostela e Padrón e viceversa. PSCT, por favor. Sí, imos apoiar a moción. Parece lóxico que unha das alternativas posibles sexa a gratuidade da AP9, mesmo chegar ata Tui. Pero, ben, parece que para esta ocasión vamos a apoiar a moción. Eu sí que traía unha pregunta relacionada coa humanización do Milladoiro, pero para non distorsionar o xeito da moción, que especificamente a AP9, expoño a despois en rogos e preguntas, se vos parece. Como, perdón, que tes outra moción? Sí, moción non. Que eu sí que teña quería traer aquí ao pleno unhas cuestións sobre a humanización do Milladoiro, pero non especificamente da AP9. Entón, para non desvirtuar isto que estamos agora mesmo debatindo, que é a gratuidade dese tramo, digamos, a colación da humanización do Milladoiro, deixo a pregunta para despois e agora tratamos solamente isto que nós estamos de acordo. Vale, sin problema. Portavoz do BNG, por favor. Bueno, nos vamos a apoiar a moción. É parecida no tema do tema do acordo, é moi parecida a nosa. A exposición de motivos sí que na nosa é un pouco diferente. E sí que quero salientar que isto é algo que, bueno, o Goberno Central se comprometeu con nós no seu día, que está ben que os propios seus lle recorden que o cumpla.
Bueno, ahora iba a darle a palabra, non sei na que, porque me toca aí. Bueno, pois nós estamos de acordo, como non podería ser de outro xeito, polas dúas bandas. Concordamos plenamente coa moción presentada polo grupo do PSOE. Compartimos tamén esa reflexión que fai o portavoz do BNG, porque efectivamente isto xa foi celebrado, anunciado polo BNG, non vou a facer tampouco fincapié ni mella neso, pero é verdad, e non cumpriu. Por lo tanto, estamos totalmente de acordo, o posicionamiento do equipo de goberno é clarísimo, por as manifestaciones que entendo que vedes escoitado tanto na radio como na prensa escrita. Eu non me meto para nada, ni se me ocurriría o que outro alcalde vai facer no seu territorio, non se me ocurriría, pero claro, eu no momento que é lesivo para a nosa veciñanza, teño que sair ao paso, e a verdade é que non hai alternativas. Eu non vou a entrar, e xa digo, o que fai no Milladoiro, no seu territorio, dende logo que é respetado. Eu non teño nada que dicir. O problema é cando entra en colisión cos intereses do concello vecino, que neste caso somos nós. Por lo tanto, bueno, eu xa avanzo que vamos a votar favorablemente. E tamén vos digo que se queredes, hai unha manifestación programada para o sábado ás 12 no Milladoiro, xa aproveito para decíroslo, que se queredes achegar, pois nós encantados, nós dende logo vamos a ir. Segundo turno, o votamos, o que digades. PSCT, alguna cuestión? BNG? PSOE? Bueno, pois procedemos á votación. Votos a favor? Por unanimidade, aprobada, 17 votos a favor. Agora facemos o mismo coa moción dos compañeiros do BNG. Tedes que xustificar a urxencia. Eu, na xustificación da urxencia, non me vou explayar demasiado, máis ou menos sería un pouco o que dixo o PSDG, simplemente que as obras empezaron onte. Esa é a urxencia. Bueno, eu tamén quero dicir unha cousa, que, bueno, compre además, sobre todo porque é información. Sabedes que está recurrido por parte da Xunta de Galicia, pero o xuiz no decretou medidas cautelares, por lo tanto, aínda que o xuicio siga para diante, eles poden seguir coa obra. Eu non o faría, porque che podes encontrar con unha casuística complicada de repoñer todo o que fixeches, pero, bueno, eso xa son opcións. Vamos a proceder a votar a urxencia. Votos a favor? Por unanimidade, queda aprobada. 17 votos a favor. E agora expón o compañeiro do BNG. Paso ca exposición de motivos. Bueno, é unha moción para o establecemento da gratuidade do tramo de Padrón Santiago da AP9. A AP9 é a principal arteria de comunicación de Galiza e vertebra o transporte tanto de persoas como de mercadorías de todo o eixo atlántico galego, de norte a sur. É unha autoestrada que articula un territorio con máis do 70% da población, con 3 aeroportos, todos os portos de interese xeral e tamén a maior parte da actividade económica e empresarial do país. A prolongación da concesión da AP9 ata 2048 representa un importante problema desde o punto de vista social, económico e político para Galiza. Que un elemento de mobilidade tan central sexa unha vía de pagamento coas peaxes máis altas do Estado é un evidente lastre, non só para os usuarios e usuarias particulares, senón tamén para as empresas que ven gravados os custos de produción e de distribución como consecuencia do pagamento das peaxes. Isto vese agravado por 3 feitos. O primeiro, porque en Galiza carecemos dun sistema de transporte público á altura das necesidades que estruture a mobilidade interna de forma racional, tanto para pasaxeiros como para mercadorías. En segundo lugar, pola nosa peculiar forma de habitar o territorio, cunha poboación dispersa que acentúa a dependencia do vehículo privado. E, en terceiro lugar, porque temos unha posición xeográficamente periférica tanto na península como en Europa, o que, combinado cos aspectos anteriores, fainos dependentes do transporte por estrada, especialmente as empresas galegas que queiran mover os seus produtos e sacalos fora do noso país. Todos estes motivos teñen levado xa o noso grupo, o BNG, a defender unha reclamación sostida no tempo para lograr unha AP9 galega e libre de peaxes. Disto todo o mundo é consciente. Consideramos que neste momento, despois de coñecerse o procedimento de infracción aberto pola Comisión Europea ao Goberno Español sobre a nulidade da prórroga que no ano 2000 do Goberno de Aznar, que era do PP,
prolongou ata 2048, temos unha gran oportunidade para lograr o obxectivo de rematar cos peaxes na AP9, que lastran boa parte da nosa economía e da nosa mobilidade. E precisamente o elevado custo das peaxes o que serve en moitos casos como elemento disuasorio e fai que moito do tránsito que podería perfectamente ser absorbido pola AP9, circule por estradas convencionais, principalmente a Nacional 550, que é a única vía alternativa e que obriga a soportar a circulación de tráfico pesado por moitos núcleos, ralentizando o tránsito, incrementando os tempos e tamén a inseguridade e a sinistralidade. En tanto non consigamos unha AP9 libre de peaxes, o BNG ten reclamado e conseguido medidas que permitan facilitar o tránsito e repercutir positivamente nas economías familiares e empresariais. Resultado desto son as bonificacións que están vixentes na AP9 e que deben ser incrementadas neste ano para os viaxeiros superrecorrentes. Isto sí que é unha medida do acordo de investidura. Mais tamén temos presentado outras propostas no Congreso, como exixir a gratuidade das peaxes en determinados tramos, que polo volume de tráfico, ser zonas de intensidade de circulación por situarse en áreas metropolitanas ou para o transporte de mercaderías, ou no caso de obras, como é o caso, que dificultan o tránsito nas vías convencionais, sería preciso que se articulase xa esta gratuidade, sendo o tránsito pola AP9 a única alternativa que eliminaría estes atascos. Poñamos, por exemplo, as emendas rexistradas aos orzamentos xerais do Estado nos últimos anos en que se propón esta medida en as que as forzas estatais, tanto monta tanto, se alternan para tumbalas. Esta última circunstancia é a que van a padecer as e os miles de condutores que circulan diariamente pola Nacional 550, despois de que o Ministerio de Transportes e Mobilidade Sustentável dese comezo este pasado luns, 23 de setembro, as obras para a humanización da travesía do Milladoiro en Ames. É unha actuación que se prevé que se vai prolongar ata finais de 2025, como decían os compañeiros, é dicir, máis dun ano, eles decían 8 meses, seguramente vai ser máis dun ano, de atrancos para a mobilidade por estrada para todos os vehículos que teñen que acceder ou sair polo sur de Santiago. A pesar da recomendación de itinerarios alternativos, non cabe dúbida de que a única vía que realmente podería supor un alivio para a intensidade do tráfico, reducindo enormemente a presencia de vehículos na Nacional 550, especialmente de transporte pesado e de mercadorías, é a AP9. E por este motivo que reclamamos o levantamento da peaxe no tramo Padrón-Santiago, favorecendo así unha circulación áxil e segura para todas as persoas que deban desplazarse a diario neste traxecto. Por todo o exposto, e co obxectivo de conseguir unha medida que vai a beneficiar ao conxunto de veciñas e veciñas do noso Concello, xa que a Nacional 550 atravesa a parroquia de Calo, o Grupo Municipal do BNG propón ao resto da corporación a adopción do seguinte acordo. Instar ao Ministerio de Transportes do Goberno do Estado a liberar de peaxe o tramo da AP9 entre Santiago e Padrón, co obxectivo de facilitar o tránsito afectado polas obras na Nacional 550 na travesía do Milladoiro. Portavoz do PSCT, por favor. Sí, repito que imos votar a favor e concordamos, pero mesmo sobra o afectado polas obras da Nacional 550 na travesía de Milladoiro. Cando rematen as obras, de remataren, pois haberá un carril e non será de recibo circular por aí porque non vai a poder conter o mesmo fluxo que está contendo agora mesmo. Entón, esa peaxe ten que quedar liberada como consecuencia da humanización do Milladoiro. Esa é a nosa opinión e, además, que a mí me parece que é de sentido común. Tengo que darle a Maite. Portavoz do PSOE, perdón. Nos xa manifestei que imos apoiar porque é de xustiza, concordo con todo o que acaba de dicir María, porque, evidentemente, cando se ten razón, hai que darla, e en este caso a tes totalmente. E un pouco o que che decía, entre uns e outros, pero a AP9 celebrada que se quitaba o peaxe, pero non. Alégrame que estemos todos de acordo nesta cuestión. Por lo tanto, se vos parece, procedemos xa ás votacións. Sí, abrimos segundo. Portavoz do BNG. O mellor me expliquei mal, porque cando falou María deu a entender que defendemos a gratuidade só durante as obras. Non, nos queremos toda a AP9 gratuita, o que pasa que agora a urgencia é este tramo debido ás obras, pero evidentemente logo que siga sendo gratuita e que se prolongue a toda a AP9. Entendido. Procedemos a votación. Votos a favor? Por unanimidade, votos a favor. Estamos en racha hoxe. Pois damos por concluído o punto 7, que son as mocións de urxencia. Punto número 8, rogos e preguntas. PSCT, por favor.
Vale, teño 4 cousiñas. Bueno, a primeira, continuamos co Milladoiro. Hai dúas cuestións no proxecto que cando estábamos no goberno se traballaba, había 3 concellos afectados, Concello de Santiago, Concello de Ames, Concello de Teo. Vexo que agora que empezan as obras só está marcado Concello, sí, non? Vexo que agora que empezan as obras só está marcado o Concello de Ames. Quizás agora xa modificaron, non? Pero tamén vexo que toma moito a iniciativa o alcalde de Ames explicando como vai ser e que vai estar afectado, mas nós tamén temos poboación no Milladoiro e mesmo que non vivimos aí, a marxe do fluxo de coches e a marxe de que nos guste ou non o proxecto, a realidade é que aí vai haber unhas obras que van a afectar en tanto que nos mercamos nesas zonas comerciais, usamos os talleres, é dicir, eu penso que aí, ou eu polo menos, a maiores da réplica e das vosas manifestacións que podamos ou non secundar, sí que voto en falta un pouco de iniciativa por parte do Concello de Teo explicando as consecuencias no noso propio Concello. Ben, digo porque senón vamos ter que preguntarlle a Blas cando vai ser, como vai ser. No, un pouco, isto digo como cidadá, non? Xa non... E logo outra cuestión, e sei que isto vai son... Sí, sigue con Milladoiro, pero vale, si queres... Digo que outra cuestión, e sin cuestionar o da AP9, é que todas as alternativas que xorden para a humanización de Milladoiro pasan sempre polo transporte individual. E eu creo que o Concello de Teo ten unha oportunidade de replantexar o transporte colectivo de dúas formas. Unha, que non vai sonar tan estrambótica, que é replantexarse a frecuencia dos buses e as paradas dos buses. E outra é mesmo tratar de recuperar a estación do Sebe como un tren de cercanías. Eu non o vexo descabellado, de feito vexo futurista. Creo que nun contexto de decrecemento e de falta de petróleo temos que volver ao tren. Por sorte, non sei como pasou, porque mitad das vías están desmanteladas nestes traxectos curtos, pero nós non a temos desmantelada e hai un traxecto diario. Trataríase de facer un aparcadoiro lanzadeira e, aproveitando a humanización de Milladoiro, que Teo liderase ese transporte de cercanías por ferrocarril. Bueno, pois eu te resposto claramente. Iniciativa para explicarlle aos vecinos o que xa saben. Entón, bueno, está todo o mundo de acordo, incluído a corporación. Por lo tanto, eu esa falta de iniciativa me vas a perdoar, claro que che respeto, como sempre, pero indudablemente non estou de acordo. O sea, queres que reúna aos veciños para explicarlles o que xa saben. O proxecto aquí chegou fai pouco, non fai moito tempo. Eso xa para empezar. E despois, para continuar, non me vou a poñer, estamos reorganizando, como ben sabes, pola prensa, porque aquí se falou en diversas ocasións, estamos reorganizando todo o transporte de Teo. Decirche que o a que aspiramos, porque esa humanización está mal plantexada, e calquera persoa pode vela, con respecto a... Bueno, xa non vou a entrar, porque xa dicen que, bueno, son cousas do rexidor de alí, pero xa non quero pensar que haya un incendio, que teña que entrar unha ambulancia, que teña que entrar... Xa non vou a entrar nesas cuestións, bueno, por lealtad un pouco institucional, porque é cuestión do rexidor de alí. Aínda que me preocupa a cidadanía, aínda que non sexa de Teo, e como ti moi ben dices, tamén nos vemos afectados. Eso sabe todo o mundo. Polo tanto, eu ao que me dedico é facer cousas proactivas. A miña postura está clarísima. En diversas ocasións, de feito, tanto é así que o rexidor de Ames saiu na prensa botándome en cara que eu o que saía era a defender a Xunta de Galicia, como se a Xunta de Galicia precisara que eu a defendera. Unha cosa absurda, porque aquí todo o mundo dáse de conta que eu saio porque é lesivo para o meu municipio, non por outra cuestión. O da estación de Osebe, bueno, habería que, bueno, sei que é xa de maior calado. Hai que falar con Adif, hai que hacer unha serie de investimentos e de cousas que non depende só do Concello. Hai que estudiarlo. Aí sí que podemos dicir, bueno, é unha cuestión que se pode estudar. E logo, sobre todo, tenen que haber trens con frecuencias, porque se eu habilito eso e logo pasan dos trens, os trens ten que ir a algún lado. En moitas estacións están desmanteladas, como ti moi ben dixeches. Entón, bueno, eso por aí.
Despois creo que tens alguna cousa máis, non? Aí está todo, vale. E Alberto? No, sobre este tema estaba todo. Sí, sobre este Pero tema... si queres decir algo. No. Vale. Agora non. Cando queiras. Vale. Mirade, hai outro tema que xa trouxen algunha vez o pleno que me preocupa, que é o tema do ambulatorio de Pontevea, sen entrar a valorar cando se vai a facer a obra, porque eu tamén entendo que ese proceso se está dilatando a ver se se construe o ambulatorio. Preocúpame o tema da andamiaxe, porque iso foi unha cousa que se puxo ali para que entraran primeiro os equipos técnicos do Concello, que foron os primeiros que mandaron clausurar aquelo. Logo veu outro equipo técnico da Consellería que ratificou e logo iniciouse o trámite para facer o proxecto de rehabilitación que consistía en quitar aquela cornixa e aquela cuberta, e eu entendo que despois deso habería que desmontar o andamio, porque ese andamio non sei que fai ali montado aínda, un ano e pico despois. Non sei se é que xa van empezar as obras, se está ali porque se esqueceu alguén, se está preventivamente por si cae a cornixa. Entón, era por aclarar iso. A ver, contoche, no, está de forma preventiva porque está facendo tamén de suxección, aínda que a ti non cho pareza. Claro, eso é normal porque nin ti nin eu somos arquitectas, eso está claro. Despois dicirche que está encargado un proxecto, porque o proxecto que había, bueno, do que habías falado, incluso que creo que estaba medio encargado ou algo así, xa non vai porque ten un dano estructural tan descomunal que non pode valer ese proxecto, entonces o están reorganizando. Despois me dis, cando dis construción de ambulatorio, te refieres ao centro de saúde. Sí. Bueno, o centro de saúde, teño que decirte, está aquí a secretaria tamén, que así o pode ratificar, que cando eu cheguei, e a día de hoxe, todavía non está a disposición, os terreos non están postos a disposición da Xunta de Galicia. Dificilmente vai poder obrar. Tamén os adianto que teño compromiso do presidente, porque sabe a situación de, ponerlo no emergencia, o sea, sino en prioritario. No mes de outubro me fixeron saber os servizos do consistorio que estaríamos en disposición porque hubo que facer moitos trámites, e cando cheguei xa me puse con elo. Pero claro, son trámites notariais, trámites, de rexistro, que non podes, tomaites os papéis, non. Ti tes que pasar con unhas garantías a unha administración de unha a outra, sobre todo cando son administracións serias, o que son a disposición dos terreos. E ti cando marchaste de aquí, se non o sabes, porque non sei se ti leva a sanidade, que creo que non, xa cho digo abertamente, estaba o trámite parado. Cando eu cheguei, o retomei. Está aquí a secretaria, non sei se quere, non quero meterla no debate, pero quero dicir, é un tema constatable. Polo tanto, pensamos que en outubro, que foi o que eu transmití tamén ao presidente, estaremos en disposición de poñer a disposición, valga a redundancia, da Xunta de Galicia os terreos para esa construcción dese tan ansiado centro de día. No, centro de saúde. Eu creo que non estaban parados, Lucía, simplemente eu creo que se trouxo a pleno tamén. A Xunta requeriu, despois de que xa tiñamos o terreo para o centro de saúde, a propia Consellería, pola estrutura do edificio, requeriu a ampliación de terreos, trouxose o pleno, e eso foi o que se tivo que negociar a posteriori, porque non era o primeiro terreo que tiñamos. Digamos que a adquisición de terreos foi en dúas etapas. Entón, nunca se deixou nun caixón, que é o que acabas de dar a entender, sino que se seguiu o ritmo. Parada, vale. Pero parada non estaba parada igual que se parou cando chegaches ti, parada no sentido de que o rexistro ten uns trámites e ten uns tempos, o notario ten uns trámites e ten uns tempos, e todo eso dilátase no tempo. Non era o meu obxectivo debatir sobre o centro de saúde, non teño ningunha dúbida de que eso vai ir para adiante, pero agora sí que me entra a dúbida de que entón, como parece que isto se vai dilatar, a intención é volver a habilitar o ambulatorio de Pontevea, entón. En canto lle poñamos a disposición e nos podas dar unha resposta do tempo que vai a tardar, igualmente ese inmoble hai que arranxarlo, porque así non pode estar, e é patrimonio do Concello, temos a obriga de cuidalo. Por lo tanto, veremos cando se logre rehabilitar ese centro, valoraremos a situación e se se pode, indudablemente, se volverá para aí, porque estamos pagando, e eso que hemos renegociado o aluguer, porque estaba bastante alto, e non é mi intención tampouco abrir debate con isto, é simplemente clarificar. E che digo que eu falei, efectivamente, comprouse o que dixeches, é certo,
A Xunta de Galicia fixo un requerimento lóxico, porque eles tenen unos metros e é lícito, é o lóxico. Non van a abrir aquí un ambulatorio, se trata de un centro de saúde, importante, además, con 16 consultas. Pois, indudablemente, eu falei cos, que non quero meter tampouco, cos funcionarios do Concello, todavía non estaba a parcela unida. Falamos co notario e se fixeron os trámites, se puxeron outra vez a andar. Non sei por que se quedou aí estancado, si como consecuencia de que non acababan, como consecuencia de que hubo un traspaso de poderes, o descoñezo, e non era unha acusación, era simplemente contextualizar o asunto, como estaba. Alguna cuestión máis? Sí, hai un grupo de veciños que están preocupados, eu creo que xa vos lo fixeron chegar, pero bueno, tamén non lo trasladaron a nós, porque lles chegou unha diligencia de notificación para a limpeza dunha finca con unha taxa que teñen que pagar, pero esa finca non é da súa propiedade, sino que entendo que é un prorrateo dunha finca de unha comunidade de veciños. Ben, hasta aí, pois, entendo que son as cartas estas que manda a Xunta. Cal é o problema? Que eles non se van a facer cargo porque non pertence a persoa, pertence a comunidade de veciños. Cando chegan ao Concello, a resposta que teñen é non fagas caso, foi un erro, e hasta aí entendo que tamén pode ser. Pero claro, que non pode ser é que ti teñas unha carta de pago, non a pagues, porque despois vas a entrar nunha lista de morosos. Quer dicir, isto hai que arranxalo de algún xeito que non sexa verbal, ou con unha carta de rectificación, vale. Pois, efectivamente, esas notificacións que están firmadas por mí son como consecuencia, que xa deberías de saberlo, de un convenio que estaba xa asignado co SEAGA, coa Xunta de Galicia. Efectivamente, hubo un erro, as cartas que mandaron, aquí non miramos cada carta que mandan, indudablemente, porque date de conta a cantidade delas que son. O bo desto, que había moitísimos propietarios que non habían limpado. O erro das comunidades estamos subsanándolo, e efectivamente vamos a mandar unha comunicación do Concello de Teo clarificando o asunto ás comunidades, porque tamén hai propietarios que, aunque lle cheguen 700, desgraciadamente, comunicacións, non van a limpar. E iso é un problema. Así que as comunidades que estén tranquilos. É un erro e ás veces a administración, pois, bueno, ten estos fallos. Alguna cuestión máis? Sí, por último, solamente lembrar que aínda onte se fixo unha convocatoria por parte de todas as AMPAs galegas e tamén foi secundada no Concello de Teo, porque arrancou o curso, e xa que falamos tamén neste pleno de educación, e houve problemas en canto á dotación de persoal, tanto na Ramallosa como no Colexio de Calo. Bueno, nestes momentos en que as familias estamos directamente afectadas, porque xa vos digo que eso sí que realmente afecta a calidade da educación, bueno, pois que votamos en falta tamén un pouco de apoio institucional. Bueno, pois tranquilos todos, que a institución está facendo o que ten que facer. Mira, concordo contigo totalmente en que o profesorado é unha parte fundamental no que xira toda a educación. Eu que che vou a decir que o meu pai é profesor catedrático e o meu marido tamén, indudablemente sei, non me tens que explicar, que tampouco xo digo en plan mal, pero coñezo perfectamente o que pode ser un profesor e como nos marcan a todos os profesores para ben, xeralmente, quero dicir. Bueno, aquí o que tenemos é unha falta de información intencionada. Estou falando do centro Ramallosa, concretamente, porque alégrome que me fagas esta apreciación, unha falta intencionada cara ás familias e cara á AMPA. A AMPA contacta coa concelleira de Educación e comigo mesma, dende a presidencia, para comentarnos que, bueno, que teñen un problema, que lle han retirado que van a ter un profesor compartido. Entón, bueno, a mí, lóxicamente, me preocupa. E lle dixen, bueno, agora mesmo chamamos ao centro e falamos para que nos expliquen ben e, dende logo, exixir
pois, oye, o que temos que exixir todos é que a mí non me va a doer en prendas dicilo se o teño que dicir. Eso está clarísimo. Bueno, contactamos co director. O director do centro, eu me poño a dispor de él, como non podría ser de outro xeito, lle comento, mira, me chaman do AMPA, me comentan esta casuística, bueno, explícame un pouco como é para eu o que poda exixir e o que poda mediar, dende logo estou a teu dispor tanto a concelleira de Educación como a propia alcaldesa. A resposta do director, que xa me parece como pouco, o vou a calificar de lamentable, é: mira, Lucía, eu non te chamei a ti ni a María, porque, e o estou citando a verbatim, porque isto é unha cuestión entre a Consellería directamente e o centro. Eu lle dixen, bueno, hombre, a ver, competencia directa non é, eu coñezo as miñas competencias, pero bueno, hai unha cousa que se chama responsabilidade que vai inherente no cargo e hasta onde eu sei o teu centro está ubicado en este concello que eu presido. Polo tanto, e polo benestar dos veciños e das familias, pois bueno, gustaríame axudar, pero bueno, xa ve, non, é unha cuestión entre o centro máis eu. Moi bien, indudablemente, non fai falta que os diga que a mí non me teñen que poner o contrato só, faz o que poñen as túas competencias. Non, porque eso non sería responsable, indudablemente. Entón chamei a inspección e preguntei polo caso. E ali me aseguraron, mira, saiu unha publicación, hablamos do centro da Ramallosa, saiu unha publicación no DOGA na que efectivamente o profesor era compartido. O director nos chamounos e nos dixo que necesitaba o profesor 100%, que o reclamou. Despois de un par de días, antes de que comenzara o curso, oficialmente, chamóuselle tanto polo xefe de inspección como polo director territorial, Indalecio Cabanas, para dicirlle, e pola súa inspectora de centro, para dicirlle que se quedaba o profesor 100% en Ramallosa e que non era compartido para nada. Bueno, entón, eu quedei tranquila. E collín e chamei ao AMPA. E lles transmití o que ali mismo me dixeron. Eu non teño por que poner en dúbida. En primer lugar, me puse de parte do director, porque eu non teño que poñer en dúbida o que di un director e, sobre todo, o que me comentaba o AMPA. A resposta del, bueno, foi bastante desconcertante e, ademais, de pouco acertada. Pero, bueno, pasando deso, eu chamo á inspección, que se lles presupone tamén unha seriedade, ademais que isto pode conlevar un problema social grave. E me transmiten isto. O transmito ao AMPA. Ben, non os preocupedes que me garantizan que ides a ter o profesor 100% para Ramallosa. Ao día seguinte me chama a directora do AMPA, o presidenta, e me di, pois o que che dixeron non é certo, porque o profesor marchou para Calo. Pois como os podedes imaginar, chamei a Xunta de Galicia, chamei dende o 1 a todos os que había. Non vou a relatar o que dixen, porque claro, tamén foi bastante serio, porque me sentía, hombre, estafada. E ali me encontro coa grata sorpresa que o que a verdade esconde, que non saben por que o profesor está en Calo, corroboraron, chamaron o profesor, estaba en Calo, e, polo tanto, citan ao director do CEIP a Ramallosa, porque a parte do director é o xefe de persoal. O sea, se alguén entra ou sae dese centro, a responsabilidade é del. Bueno, o chaman a despacho, o chama a director xefe, o chama o director territorial. E lle din, agora nos vas a explicar exactamente por que mandaches a este señor o que foi o que pasou. Porque ti tiñas non unha, ni dous, ni tres, tres indicacións, que se di pronto, de que o profesor debía de permanecer no centro. Ali recoñece todo o director,
así me transmite nada máis que o podo dicir públicamente. Allí recoñece efectivamente que mandou ao profesor as sabendas de que aínda non estaba corrixido o DOG e aínda de que non o tiña por escrito, o profesor tiña que quedar no centro, ali o recoñece. Recoñece tamén que, claro, que el ten un hartazgo importante co tema do comedor, que ese é outro tema, e que, efectivamente, que as horas dan perfectamente. Non só é que dan, é que ten ali 200, casi 200 horas liberadas. E lle din ali, xa che quitamos 50 horas para trámites burocráticos que te teña que axudar alguén o que sexa. Pero tes liberada 150 horas aínda. Hasta donde eu sei, e non son sospeitosa precisamente de tirar contra o profesorado, a xente se lle paga por traballar, E a mí me parece moi ben que este cansado de determinadas cousas, e humanamente o podo entender. O que non se pode é terxiversar. Sobre todo cando o problema, primeiro xenera un problema, e despois creo que incluso a AMPA está bastante disgustada co procedimento. Pero, bueno, con respecto a outro centro do que falamos, Igrexa Calo, pois deciros que a día de hoy, non sei se María en esta tarde te contactaron ou algo, a día de hoy non temos comunicación de ningún problema, ni por parte da AMPA, ni por parte do director, que ademais se falou co director en reiteradas ocasiones, a concelleira non eu, por outras cuestións, unas obras que se están levando a cabo ali, non sei de que eran, outra casuística. E non dixo unha palabra. A mí, efectivamente, onte me chega ao correo de alcaldía unha convocatoria, me chega un día antes, me chega o 23 e foi o 24 a manifestación ou a protesta por parte das AMPAs. Polo tanto, eu non teño coñecemento do que pasa aí. Indudablemente, invito dende aquí a AMPAs ou a quen sexa que nos faga chegar que nos mediamos. Nos, dende logo, estamos a favor e vamos a recriminar e pedir todo o que consideremos necesario. Ahora, claro, tes unha persoa 150 horas nun centro, a ver, eso é o que a verdade esconde. O que a verdade esconde, Lucía, é que ti comezas o teu discurso poñendo en valor o traballo dos profesores e rematas tirando por terra todo o noso traballo. A acción de dirección, a acción de xefatura de estudos, a secretaría e a vicedirección dun centro teñen unha reducción de carga horaria, descoñezo para a primaria porque eu traballo en secundaria, en todo caso eran 150 horas anuais. Non estamos exentos de impartir docencia, por iso hai moitos docentes que creemos que ten que haber un corpo de dirección, é dicir, un persoal que se adique nos centros especificamente a dirixilos, porque non sería de recibo, fagoche unha comparativa, que ti dirixiras un concello e a vez fixeras 4, 5, 6 horas do teu anterior traballo. Eu creo que é fácil de comprender, e non é o caso do Concello do Teo, pero hai concellos de Galiza que teñen menos traballo que algúns centros públicos de ensino de Galiza. Estou falando sobre todo dos centros de formación profesional que teñen a CU de calidade. Ben, non me vou a posicionar para nada, porque descoñezo e teríamos que ter aquí a persoa da que estamos falando, non me parece xusto que non ten capacidade de réplica. Agora, esa praza saiu compartida, é dicir, eso podíamoslo ver todos, e botar a culpa dunha neglixencia ti mesma a sufriches, o que sufrimos os docentes todos os días de viene el sustituto, non sei, publicaron, non sei, dice que viene, que non viene, esa é a realidade de todos os centros, o que sufriches ti que decías que te sentías abochornada, e hai aquí máis docentes que poden corroboralo. Así vivimos todos os docentes todos os días, e como non vamos a ter hartazgo, mesmos que non temos ningún cargo directivo? Cantas problemas está tendo a Xunta de Galiza para topar cargos directivos que ten que ir o inspector a nomear a dedo a prácticamente a totalidade dos centros que ninguén quere exercer ese traballo. Por qué? Porque a mínima que temos un problema pasa o que acaba de pasar aquí, que de repente empeza a botarse por terra o noso traballo e que si tenemos muchas horas liberadas. Oye, pois mira, non as queremos. Non nos liberedes hora e deixadenos simplemente a docencia. Esa é a realidade dos equipos directivos de Galiza. Non estou contando nada que non se saiba. E eu empecé o tema pola realidade que era a falta de profesorado, en calo queixanse de que falta un, pero é que esa defensa que ti fixeches realmente é
a política do Partido Popular. Decir que sí, pero en realidade poñernos así, diante das familias e sin ningún respaldo da institución que debera cuidar os seus profesores como un dos maiores valores que ten este país. Mira, María, eu entendo que che toca de cara, que o mellor sería traballar 2 días á semana ou incluso non traballar, pero hasta onde eu sei, nos pagan por traballar a todos, non só a algunos. Acabas de facer unha tergiversación de manual. A ver, explícame ti a mí onde puse eu ao sistema, ao profesorado en cuestión. Eu cuestionei unha actitud. E se isto non é certo, o que acabo de dicir, o señor pode facer público todo isto, pode demandarme, me expoño a eso, indudablemente. Fíxate a certeza que teño. E explícame ti a mí como o primeiro día o manda a Igrexa Calo e o día seguinte, sin tener orden expresa, porque seguía coa orden telefónica comunicada por 3 persoas, logo decimos que a administración é complicada. No, claro, es que intentamos complicarla cada vez máis con determinadas actitudes. Como despois o profesor quedou aí e non se moveu, que foi o que lle dixen eu a AMPA. Ahora pedídelle o papel onde lle pone que ese profesor, porque non o hai, xa ten unha orden expresa, ou unha indicación expresa. A mí me parece moi ben que queras abrir debate, que queras terxiversar, que queras decir tal, pero non che vou a consentir que poñas palabras na miña boca que non digo. Porque eu non estou cuestionando ao profesorado. De feito, xa he dito que o meu marido é profesor e o meu pai tamén. Pero todos sabemos que nas organizaciones grandes hai de todo. E o que non vou a consentir, e non me parece unha actitud, e menos de un docente, que chames proactivamente para intentar axudar e para intentar remar e ter esa resposta. Es que é incalificable. Así de claro xo digo. Chamén xo dixen a él, Non penses que estou dicendo unha cousa que a él non lle dixera. Él lo sabe perfectamente. E recoñeceu todo, absolutamente todo. De todas formas, se quere presentar a dimisión, que foi coa que alporizou as familias, que iba a presentar a dimisión, que iban a pechar o comedor, bueno, unha serie de cousas que, mira, cada un fai o que sea. Pero foi unha irresponsabilidade. Porque o profesor, él sabía, a sabiendas de que era 100% para Ramallosa. E, bueno, ti dis, demonizas, como sempre, a Xunta de Galicia, que tampouco digo eu que sexa perfecta, pero, bueno, falando de Galicia, no de Teo, que non temos esa problemática, máis ben todo o contrario, acabamos de ver coa ampliación do IES, en Galicia, vamos a ver, hai 3.000 alumnos menos, e hai casi 200 profesores máis. Es que esto de la liberación y esto de, pues habrá profesores que estén saturados porque a lo mellor outros non están tanto. Es que non vou entrar a meterme en debatir no traballo dos demais, pero bueno, tamén es que nos queren facer tontos. Sinceramente, yo oigo cada cousa, fazte un favor, por favor, que a xente está de verdad. E na función pública hai xente traballadorísima e no profesorado xente boísima. Temos que sacar peito de eso. Así que non teña esa mala idea de colgarme un San Benito, porque por aí non vas ben. Alguna cuestión máis? Non, grazas. Nada. Portavoz do BNG? Bueno, nós temos unha serie de rogos, vamos a distribuílos, o que sí que con respecto a este tema, sí que me gustaría decir que nos apoiamos as reivindicacións das AMPAs, sexan cales sexan, porque somos conscientes da situación de educación. Algúns parece que non, pero somos conscientes. E sí que non nos gusta que se centralice a conversación nunha persoa que non se pode defender, pero, bueno, é o seu estilo, non é o meu. Se pode defender perfectamente, igual que ti. Aquí non. E contar mentiras e hacer pancartas, sí. Aquí non, pero que veña e pida e explique. O ten moi fácil. Bueno, non o vemos igual, non vou a seguir. E eu estou coas AMPAs sempre, pero sempre que sexa verdade, coa verdade na man.
Vale, vamos a seguir cos nosos rogos. O primeiro rogo é unha solicitude da veciñanza que nos comentaron en San Sadurniño, que ao parecer xa pediron varias veces e o van a volver a pedir, da reposición dunhas canastras de minibásquet que estaban estropeadas nunha zona do Parque Central que, bueno, está aí entre, non sei se entre a Rúa de Viveiro, a Rúa das Lameiriñas ou na seguinte. Entón, bueno, que queremos facernos eco deso porque ao parecer non teñen resposta ou non a teñen afirmativa, porque é certo que hai pouca rapazada e en concreto pois esa pista se estaba usando e as rapazas agora, en concreto rapaces non poden xogar. Queremos se se vai a poñer as canastras, se se lles vai a dar unha alternativa ou se esa pista vai a quedar así a monte, non sei. Non é a monte, é medio dunha urbanización, están os chalés pegados. Esas canastas as retiraron o anterior executivo. Sinceramente, hai unha petición dos veciños desa urbanización, das casas todas, creo que son 10 ou 15 casas que están afectadas, porque non cumple a pista, non cumple, está ubicada no parque infantil, non cumple coa distancia das casas, bueno, decidiron retirarse, sinceramente, con bo criterio, porque molestaban aos veciños. Non é outra cousa, o señor en cuestión sabe perfectamente isto, de feito se lle dixo, mira, a nós, hasta certo punto, non somos afectados. Nós o que queremos dar é, pois, bueno, a maioría, a veces nos fastidia ou non, pero é a que ten que gobernar. A través da comunidade, preséntanos un escrito, a través da comunidade, non da inmobiliaria, da comunidade, é dicir, hai que ir a unha reunión de veciños, de ali sae un acta, onde todos os veciños fan unha votación e piden que se repoñan as canastas. Non vai quedar... Non, é que non está, claro, xa se lle dixo isto, que o tiña que facer. Non sei que parte non falou 10 veces contigo, outras tantas comigo, e xa lle explicamos todo. Miren, nós non temos ningún problema, o único que ten que facer as cousas como teñe que facelas. Si yo podes trasladar, tamén cho agradezo. Outro día paroume na calle e volvín a decirlle o mesmo. Non, é que xa mandei ao concelleiro de Deportes, a ver, ensíneme. Non, isto é unha petición que lle pide vostede á inmobiliaria. Lle estamos falando dunha reunión de veciños. Se os veciños co que a mitade voten que sí, se repoñen. Nós temos por escrito a petición que nos hemos molestado en buscarla, na que solicitaban que por motivos de ruidos, molestias e demais, pois que non, bueno, hai xente enferma ali, unha casuísticas particulares. Vale, bueno, o que sí que quero decir é que todos os parques fan ruido, porque os nenos xogando fan ruido. A ver, Eloi, pero ti sabes o ruido que fai unha pelota de baloncesto? Non, en serio. E tes nenos pequenos, sí? Non, que si tes ti nenos pequenos en casa, enfermos e demais. É unha cuestión, simplemente, nos lle ponemos ao día seguinte as canastas, pero que presente o acta da comunidade. A votación. O que quero saber é como unha votación dunha comunidade, se ese terreno é do Concello, entón, porque unha comunidade ten a potestade de pedilo ou non, serán os veciños que estén por aí, solicitan e terán o mismo dereito que outros veciños. Estás armándoche un lío. Cando retiraron, tiñan escritos de veciños solicitando precisamente esa retirada. É un parque infantil, tampouco che confundas. Non cumple as medidas de distancia recomendadas coas casas. Non cumpre. Eso é así. E o que se lle está pedindo é que da mesma forma que se quitaron, para volver a repoñerlas, eu penso que é ben fácil de entender, que presenten as firmas a mitade dos veciños e listo, e se lle pon ao día seguinte. Ok, que presenten as firmas. O que eu me liara é co da comunidade de veciños, non que a inmobiliaria. Pero vamos a ver, para que os veciños che firmen, a ver, unha comunidade de casi 300 veciños, teñe que ter por lo menos 151 firmas, indudablemente. Pero o que teñe que facer, tratarse o tema como en todas as comunidades.
daremoslle traslado da súa resposta. No, o sabe, pero dalle. Bueno, despois, outra cousa que nos solicitan, ademais isto varias personas, curiosamente non só unha, e si que o puden constatar, si se pode limpar, se lle podedes solicitar a Augas de Galiza, que realmente é competencia deles, que se limpe e manteña todo a Ribeira do Ulla na zona de Xirimbao, no que é a área recreativa, porque hai polas rotas, polas torcidas, e a verdade é que é perigoso, e eso é certo que levan mal xa bastante tempo, entón, se se pode ter un pouco de cuidado, xa que é unha área importante que temos, que vai moita xente, pois intentar mantela o mellor posible. Pois con respecto a eso, totalmente de acordo, e ademais está solicitado. O que pasa é que, bueno, teñen moito territorio, non nos vou excusar, porque, bueno, indudablemente teñen que limpiar. Levanos, Bueno, eu digo que fixen eu, non sei se saio dende aquí a petición. O digo máis que nada polo tema de que teñen moito territorio, pero claro, se cíclicamente algúns se te olvidan, pois despois tes problemas máis agravados, non digo que sexa culpa de nadie en concreto. Con respecto tamén a Xirimbao, quería preguntar, porque non sei se vos dades conta onde están as estructuras para que remonten os salmóns ao río, aí apareceu para que remonten os salmóns ao río, as estructuras que se fixeron. Aí apareceu un caseto. Non sei, un caseto de formigón prefabricado, enganchado con as estructuras e onde hai uns puntiños de luz. Un caseto pequeno, debe ser de 1,5 m por 1,5 m, máis ou menos. E queríamos saber para que está eso aí e quen o fixo. E, sobre todo, que os escombros desa obra están tirados aí no medio, que eso, bueno, estamos vendo que tamén é algo que nos pasa bastante no Concello, que se tarda moito en recoller os escombros. Entón, si sabedes que se vai facer aí e para que, claro. Bueno, os escombros, indudablemente, é todo mellorable. Facemos o que podemos. Descoñezo esa estructura, estou enterándome por ti, sinceramente, preguntarei. O Concello non, indudablemente. No, porque, ademais, eso parte, xa sabes que está compartido xunta co... Vamos a averiguar sobre eso. No próximo pleno dareiche unha resposta. É que, sobre todo, chama moito a atención a estructura, porque son módulos de formigón prefabricados enganchados con bisagras nunha estructura de formigón no chan. O sea, que nin siquiera dá moita sensación de seguridade. Entón, bueno, se podedes saber para que se fixo, quero pensar que será para un generador, pero tampouco sei que fai un generador ao lado do río, pero bueno, a ver se nos podedes dar información ao respecto. Sí, como non teño datos, insisto, vou a respostarte no próximo pleno. Despois tamén quería comentar que, bueno, hai unhas tapas de... unhas reixas de alcantarilla e tapas de suministro, sobre todo no tramo que é onde está o edificio da Policía Local, na travesía da Ramallosa, todo o largo da beira da dereita, pois están totalmente afundidas e partidas, levan así bastante tempo, entón non sei se se poden sustituir, porque ademais en algunha podes ter un problema grave. Bueno, pois damos traslado á Xunta de Galicia, porque xa sabes que hace 851 de... Pero, lóxicamente... Hai algunhas que están na propia beira rúa, eso non sei se sería cousa nosa, porque algunha me parece que é unha tapa de alumbrado público ou incluso de augas. Pois o miramos e, por suposto. Bueno, e xa para finalizar, enviei-vos unhas preguntas por escrito. Envieinas por escrito máis que nada para que puderades buscar a información. Bueno, é unha, pero preguntaba varias cousas na mesma. Non sei se me podedes dar a información. Eu hoxe sí que é certo que me deu tempo a mirar un pouco o punto primeiro que trouxemos ao pleno, que pasa que o recibimos todo tan xunto que non me dá tempo a máis. E sí que é certo que vin que hai unha autorización de algo, pero quería saber, claro, hai unha... Non quero mentir, se lle chamaba rehabilitación, bueno, unha palabra concreta que dá a entender que se vai a reforestar, non é a palabra, bueno, que se vai a arranxar toda esa zona dunha forma óptima, e entón quería saber a información. Pero, disculpa, que estou perdida, onde biches eso? Nadación de... Aquí o teño, de feito, espera, que podo mirar. No, pero estás liándoche, eu creo, co do GDR. Restauración ambiental no rego da agua. Es que é outra cousa distinta. É outra cousa, é que se chama igual o río, por o regato. Ti me pregunta... Xa, pero, bueno... Que como ten o mismo nombre, eu non podo saber a que se refire. Xa, pero, bueno, ten unha longitude, No, son dos cousas distintas. Esa é unha cousa que promovemos nós, que o proxecto do GDR que cambiamos, e que además era imprescindible, bueno, que vai para adiante. Despois, con respecto a túa pregunta, a ver, este non é un acto suxeto a licencia ni autorización por parte deste Concello.
Eloi, e se lees a pregunta para que... Se me olvidou. Bueno, fago a exposición de motivos que a finais de agosto do 24 o Grupo Municipal do BNG de Teo tivo constancia por medio da veciñanza dunha tala indiscriminada de árbores de ribeira todo o longo do rego de auga que está na torre, que hai un lavadeiro público aí ao lado, onde agora tan só quedaban uns tocóns. Sabendo que ao ser a ribeira dun rego, neste caso, a competencia para autorizar estas talas adoita ser de Augas de Galiza, polo menos nunha leira que teño eu, é así. E sabemos do difícil que é que tales cousas se autoricen, polo que xorde preocupación e malestar por parte da veciñanza, porque, de feito, hasta para cortar unha pola tes problemas a veces. Entón, ante esta cuestión, sí que nos gustaría que se nos respondesen estas cuestións. Se está ao tanto desta información o Grupo de Goberno Municipal, de ser así, rogamos que se nos indiquen as actuacións que se realizaron ao respecto, que organismo ou que organismos autorizaron esta tala e se se sabe, se conta con todos os permisos dita actuación. De ser o caso positivo, solicitamos unha copia destes permisos, se pode ser, e de non contar con eles, queríamos saber se vai tomar algunha medida. Vale, pois por suposto que estamos ao tanto, porque entendemos que a persoa que contactou con vos tamén contactou con nós. Como che dicía, non é un acto suxeto a licencia e autorización por parte do Concello. De feito, nos enteramos a través dese veciño, pero, bueno, como el efectivamente mostraba unha preocupación, eu hasta certo punto tamén, porque, claro, non sabía nada do asunto, pasas no coche e tampouco ves eso así se non che pones a fixarte. Pois, bueno, hicimos as pesquisas correspondentes e resulta que a tala foi por parte dun particular, porque nun principio pensei, a ver se foi a propia Xunta. Parecíame raro porque, bueno, aínda que sexa por cortesía comunicarlo, pois sería o propio, pero non tiñamos comunicación ni constancia de ningún tipo. Entón foi un particular, foi o veciño, que é o propietario do terreo, a súa vez. Entón, falamos con el, o sea, fixemos varias indagacións, indudablemente, primeiro chamamos a Xunta, e aí foi onde, bueno, topamos co veciño. O veciño nos explicou que decideu talar, primeiro porque corría risgo alguna casa, segundo porque tiña de forma verbal constancia de malestar por parte da veciñanza, xa sabemos como é isto, que os que unos queren, a lo mellor outros non. Entón, bueno, optou por talar e, efectivamente, non eran especies protegidas, non vou entrar a valorar que a todos nos gustan os árboles, e aínda que non sexan protegidos, poden ser moi bonitos, pero, bueno, aquí había certo risco e tenos os permisos correspondentes. Indudablemente, eu non son quen para pedirlle os permisos. De feito, non mos ten por que dar, sino, bueno, pois lle mando un apercibimento e, además, justificando, porque eu non sou unha administración que poda facer iso. Non é un terreo privado, pero me consta que ten as autorizaciones, porque o constate pola outra banda. E iso é o que che podo decir ao respecto. Pola miña parte, xa estaría. Vale, boa tarde. Xa se preguntou varias veces nalgúns plenos, pero seguimos á espera e queríamos saber cando se vai convocar o Consello Escolar Municipal. Iso como primeira pregunta. Cando este constituído? Claro, así é cando se va a convocar. Pero, bueno, porque me preguntas pola convocatoria, non cando vou a constituir, está máis formulada a pregunta. Pero, bueno, che entendo. O convocaremos cando este constituído. Non está constituído, vaiche respostar a concelleira de área a pregunta. Por favor. Boas tardes a todos. Sí, para poder convocalo ten que estar constituído porque hai que renovar cargos. Con algunhas persoas aínda está sendo complicado contactar porque, bueno, ten que formar parte del, pois xente que non forma parte do goberno ou só da comunidade educativa, senón que teñen que estar presentes tamén asociacións veciñais e asociación empresarial. En Teo, tendo en conta que non están constituídas, pois vai a ser máis complicado. Entón, estou neso, de feito, está xa comentado tamén coa secretaria, e estamos intentando reunir todo para convocar e que dai saian as persoas que que teñen que elixir, é dicir, dentro dos centros escolares tamén teñen que nomear as persoas que van a ser partícipes, hai que ter tamén
representante do alumnado en distintos niveis, igual que das AMPAs, que de feito das AMPAs pensei que podían escoller as propias AMPAs, pero se non me equivoco que era algo que estábamos mirando, ben, ten que a Asociación de AMPAs denominar os representantes das AMPAs de Teo, non é que entre eles se poden escoller. Entón, bueno, evidentemente é un proceso complicado, como xa me ten comentado tamén Maite en ocasións, porque de feito as últimas referencias que hai só son contigo. Non se fixo en ningún outro momento aquí. A persoa que estivo entre medias, que neste caso é María, tampouco convocou nunca, estivo aí parado. A última acta que figura tamén é de febreiro do 21, creo recordar agora de memoria. Pero nada, estou traballando niso, pero é un proceso un pouco complexo e ata finais de verán a verdade é que lle dei prioridade a outras cousas que había no ámbito escolar. Vale, grazas. Temos outro tema sobre o que falar, neste caso sobre as obras dos Tilos. Díxose en diferentes ocasións que estas se ían realizar no verán, e agora vemos que non só empezaron tarde, senón que tamén mal, según pensan varios veciños e veciñas, porque según pensan varios veciños e veciñas, porque chegaron nos queixas que estaban molestos pola falta de sinalización e a ausencia dun itinerario claro para a veciñanza. Entón, a nós sí que nos gustaría saber por que non se sinalizou todo correctamente dende o inicio e por que se deixaron tamén para o último día estes procesos administrativos que provocaron que tiveran que ser co inicio do curso escolar. Pois mira, vouche respostar. Non sei o que che transmiten os veciños, descoñezo a súa profesión, si son xente que se dedica a eso, entonces pode entender si se fai ben unha obra ou non. Eu xa che digo que non, a parte da visión do sentido común que poda observar, non son quen de decir se unha obra está mal ou ben executada. Cando remate, cando faremos a recepción ou non da obra. Eso por unha banda. Por outra banda, deberías de saberlo, porque o retraso, sobre todo porque estades nas mesas de contratación, concretamente nesta o BNG. O que ninguén sabía, e non era previsible, porque é das poucas veces que ha pasado neste Concello, según me din o persoal, se presentaron 7 baixas. A esas baixas, como deberías de saber que estás na mesa, hai que darlles un tempo de resposta, de xustificación das baixas, e, polo tanto, eso fixo que se retrasase bastante a obra, porque o normal, se houbera 1, 2 ou 3 baixas, que é o habitual en este tipo de obras, estaba ao inicio do curso o arranxo, a obra, perdón, estaría perfectamente feita. Tanto é así que se convocou unha mesa, retrasamos a mesa para a xustificación desas baixas temerarias, ti dixeches que non podías vir, o cal é lícito, e que viñas o lunes. O lunes tampouco che presentaste, bueno, che digo que me transmiten. Vale, a ver. O lunes, disculpa, isto non uso da palabra. Non che presentaste o eso me din, que non viñeches a mesa, polo tanto, bueno, retraso tras retraso, porque de saber que non ibas a poder vir, non che estou botando en cara, senón che estou dicindo que retraso é unha concatenación de retrasos, indudablemente. Sí, efectivamente, a obra estaba programada para hacerse no mes de agosto. Vale, moi ben. Sí, estabas comentando que estaba programada para o mes de agosto. A min xa me dirás como se ia realizar no mes de agosto se a primeira mesa de contratación, o mail, se mandou o 20 de agosto. Iso para empezar. Vale, e logo sobre das mesas de contratación non é así. Eu non puiden vir porque estaba traballando. Bueno, tampouco quero dicir o que me dixeron, pero eu non puiden vir porque estaba traballando. Non dixen que ia vir o luns, en ningún momento. E diso, estou aquí, estou segura, vamos. Pero vamos, que volvemos ao inicio. Díxose que ia estar en agosto e a primeira mesa de contratación estaba convocada para o 20 de agosto, así que entón non foi tan así. Pero mira, ti ponte a contar, dende o 20, que é a primeira mesa de contratación, estaba todo calculado ao milímetro. Dende o 20 ata o 11 que comeza o curso,
daba tempo perfectamente de facer o asfaltado, porque un asfaltado non é a obra do Escorial. Ese é o punto número 1. Punto número 2, non vou a poñer en dúbida ni o que din os funcionarios ni o que diste. Eu simplemente transmito aquí, traslado o que me dixeron. Que se che convocou, que ti non podías vir por motivos que, oye, non che estou preguntando, se non se pode vir, pois, oye, non se pode vir, indudablemente. Pero despois se che convocou e se che dixo que o luns... Repito, non o digo eu, é o que me trasladaron. Por lo tanto, parte do retraso tamén está aí. E o importante, sobre todo, me parece moi ben que queras afearme a obra, hasta certo punto, aunque sea por motivos alleos, podes facelo, e o teño que aceptar, pero, bueno, o importante será que se faga, non? Sí, por suposto. Por suposto que sí. Simplemente nós aquí tamén estábamos comunicando. Non quixen decir que a obra se estivese facendo mal, quixen decir que había queixas de veciños que consideraban que non era a maneira axeitada, porque non había unha sinalización axeitada, e porque podía haber confusións respecto ao itinerario, que de feito eu creo que o vin con certos comentarios tamén nas redes sociais. Non é só bueno, o que as redes sociais, se che digo o que comenta, de vos, de mí, de todos. A ver, eso é un estercolero e che recomendo que non cites eso, pero como queiras. Estás no uso da túa palabra e podes facer o que queiras. Pero sinalizada está perfectamente. Porque, bueno, a ver, as carreteras non hai unha señal cada 5 minutos e todo o mundo sabe o que ten que facer. Eu fun por ali varias veces, está señalizada perfectamente, foron tamén funcionarios de urbanismo e está todo correcto. Que todo é mellorable? Hombre, sí, claro. Vale, entón eu teño unha pregunta, porque sí que nos dixeron isto. Non houbo confusións en direccións prohibidas? En dobles sentidos? Pero sabes que pasa? Eu outro día saí na glorieta da miña urbanización e un señor viña en contra. Confusión sempre as vai haber. A xente se despista, o sea, hai distintas casuísticas. Si vamos a entrar en eso... No, por suposto. Eu o único que digo é que o mellor cunha mellor sinalización, iso, pois tiñas evitado. Simplemente iso. Pero volvoche a dicir, non se exiximos a contrata, non penses que a poño o Concello, non se exiximos a contrata que poña sinalización suficiente. Os funcionarios de urbanismo que saben máis, por lo menos que a min, de obras, din que está correcta. Oye, se a xente non entende as señais, alguna xente, pois, bueno, todo é mellorable, sempre nesta vida. Vale. E sobre o da, simplemente para rematar sobre este tema, o da mesa de contratación, obviamente a mesa de contratación ia ir adiante comigo ou sen min tamén. Non son imprescindible. Pero hubiera ido, entendes, o venres, no luns. Eu, de min, non saíu... Perdón, pero sí. Pero de min non saíu esa petición, asegúrocho. Como ia sair de unha concelleira que ven unha mesa de contratación que se cambie? Non entendistes. A ti se che convoca para un venres, coa anterioridade suficiente. Non, a min chamouse mesas a mañán, dicindo que ia ser ese día. Bueno... Chamouse mesa a mañán, de camiño ao traballo, dicíndome, é que me están dicindo que ten que ser hoxe. Eu estou de camiño ao traballo. Bueno, e o luns, ti non dixeches, porque vou a preguntar, ti non dixeches seguro que o luns viñas? Que non podías o venres... Podo revisar os correos, agora mesmo non sei se respondín o do luns ou non, pero podo revisar os correos. Non. Por teléfono. Bueno, non sei, míralo. Eu mañán vou a preguntar, porque, a ver, ninguén se vai inventar eso, que sentido tería? Vale, pero como me vou inventar eu tamén, ou como vai sair unha... Pero tampouco cho discuto, pero haberá unha resposta. Vale. En un lado ou en outro. Vale, nada, non imos solucionar nada máis sobre este tema agora mesmo, se queredes, pois paso a seguinte cuestión. Nada, é xa para rematar, un rogo, que no pleno de xullo, creo recordar, ao solicitar información e preguntar sobre a limpeza de beirarrúas e do viario, pois respondeuseme de maneira irónica que non sabían en que concello vivía eu, que xa estaba limpándose por parte da Xunta e demais. Ben, pois 2 meses despois, gustaríame reiterar este rogo e fago fincapé especialmente na beirarrúa da AC 841, á altura do Hotel Congreso, onde a maleza, pois ya seguro que leva máis de 2 meses. Ademais, tamén na zona en fronte xusta esta parte, pois tamén se deixaron escombros que dun tamaño considerable a partir dunha reparación dunha avaría.
Así que, nada, 2 meses despois, pois reitero esta petición de limpeza do viario, especialmente, pois, nesta zona. Vale, isto é todo, grazas. Sí, sí, no, e estamos en elo e somos conscientes. Bueno, de ironía, mellor non falar, Noelia. Porque vos tamén, cando queredes, dades unhas respostas, e non vou entrar en iso. Eu estou falando... Óscar, por favor. Ben, boa tarde. Teño tamén dúas cuestións. Unha é moi breve. Diante da marquesiña de Cacheiras, entre o número 19 e o 21, ali onde está o Canaleto, hai unhas plazas de estacionamento onde supostamente vai estar ou estaría o apartadoiro do bus, o que dificulta a accesibilidade ás persoas con mobilidade reducida. Bueno, xa que se están a realizar obras sobre o tema, solicitaríamos da Consellería responsable que se comunique coa Xunta e que lle dé a solución ao tema este. Vale, estamos en elo, pero o que non podíamos facer tampouco era anular plazas de aparcamento hasta que tiveramos unha solución. Ahora que xa temos, estaremos en elo. Por certo, bueno, termina que despois quero comentarche unha cousa. Sí, remato. Chamounos a atención na dación de contas e quería preguntar en que consiste o convenio de colaboración da Policía Local de Teo e a de Muxía. Sen ningún problema. É unha cuestión de un policía que pedeu permiso para ir a facer ali un apoio, sen ningún problema. Aquí non tiña turno ni tiña nada. Cal é o problema? No, é que nos chamou a atención, nada máis. Quero dicir, non está aí ao lado. No, pero bueno, tamén che digo unha cousa, é unha cuestión que obedece un pouco, aínda que sexa un policía de Teo e teñamos que autorizarlo, que obedece un pouco a unha cuestión persoal. É como se a ti che ofrecen ir a dar un curso a Santiago de encaje de policía, bueno, ou de outra cousa, vamos. Non quería decir tampouco iso. Vesme moi habilidoso. Mira, sí. Mira, no derradeiro pleno, creo que foi, comentáchedes que, bueno, nos solicitáchedes que puxéramos a marquesina retirada na rúa Carballo nos Tilos, precisamente. E xa che respostamos en ese momento que aí vamos a solicitar ao goberno veciño de Santiago, porque, bueno, non era nosa, tampouco a retiramos e entendíamos que eles a tiñan. Era unha petición que non teñen obriga porque é o seu territorio. Bueno, pois o 6 de agosto cursamos esa solicitude e o curioso de todo isto é que nos contestan ahora o 13 de setembro e nos din ante a solicitude de estou lindo a carta de contesta ante a solicitude de colocar outra marquesiña na rúa Carballo cita na urbanización dos Tilos que pertenece ao Concello de Teo informar que non é competencia ni de Tuxa ni do Concello de Santiago de Compostela colocar dita marquesiña. Bueno, xa vos adianto, digo por se queredes facer vos unha xestión, que xa os convidei outra vez a facerla, que, bueno, aquí consultamos, aínda que tiñamos a seguridade, bueno, ás veces uno pode confundirse. Consultamos, bueno, pedimos un informe ao Servizo de Urbanismo, na que consultan o Plan Xeral de Ordenación Municipal de Teo, o Plan Básico Autonómico, o Plan Xeral de Ordenación Municipal de Santiago de Compostela, e, indudablemente, trátase de unha parada deles. O sea, a marquesiña teñen que reponer eles. Nos o mandamos en modo petición, porque, bueno, al fin e al cabo é unha petición, insisto, é o seu territorio, pero como vemos que andan despistados un pouco co tema do territorio, vamos a contestarle con estos informes, para que vexan que a marquesiña é deles. Entón, bueno, deciros que estamos en eso, e que, bueno, se queredes animar os compañeiros a que poñan a marquesiña, eu encantada. Nada máis. Maite? Vou a ser moi breve, por consideración a todos. Me comentaba que no Parque dos Tilos as canalizacións de auga están desbordando debido á chuvia e me mandaron... No Parque dos Tilos, no que está colindante co Parque Infantil. Enseño vos as fotos despois, se queredes,
porque están cheas de follas e de terra seguramente e debido á auga que está caendo hoxe, pois están empezando a desbordar, vale? E na mesma zona me din que hai unha farola, me mandan tamén a foto que está suxeita con cinta aislante. E iso, pois, sí, tamén nos parece que pode ser peligroso para os rapaces. No mismo parque infantil dos Tilos, no mismo parque dos Tilos, tanto as canalizacións como a farola. Vos enseño a foto a continuación, porque... Digo para que vexades a zona, me enviaron agora pola tarde e debido á chuvia que se ve que xa desborda. E outra cosa xa a maiores. Con data 13/9 solicitei por rexistro un resumen de obras tanto nos centros escolares como nas guarderías infantiles e non me chegou. Non sei se vos chegou. Vaiche respostar ao concelleiro de área, por favor. Vale, non teño nada máis que isto, Collino eu pensando que só falaba das escolas infantiles, por iso non che dixen nada. Pois a mí non me chegou nada. Pois a mí chegou unha escola, únicamente que o xuntaran, repasarei, no. Seguramente sí que foi culpa miña. Bueno, pois está claro que aquí hai un pequeño fallo, pedimos disculpas e contestaremos a maior brevidade posible. E non che contestei por escrito porque xa dicías que vas a preguntar hoxe. Entón, volver a repetir as cousas, non sei. Sí, bueno, voucho dicir, sen problema ningún, pero, quero dicir, se non o escribín, foi porque escribir algo para ahora dicircho aquí, queda grabado, queda demostrado. Que? Pensei que me dicías aquí. Gracias. No, pero eu escoito igual. Nada, as actuacións que se fixeron nas 3 escolas infantiles municipales foron as necesarias para iniciar o curso con seguridade, con tranquilidade. Foron valoradas pola Inspección da Xunta de Galicia, pola Consellería correspondiente, dando o resultado positivo. Así todo tamén quería dicir, chamarvos un pouco a precaución, porque xa é a terceira vez en poucos plenos que vindes aquí con unhas ideas, unhas historias, plantexando que se cadra, que non hai problemas nas infraestructuras das escolas infantís. Se cadra chamamos unha alarma social a xente cando é mentira. Oye, todos sabemos que a muller dun concelleiro do PSOE de Teo traballa nunha escola infantil. É reiterativo xa falar desa escola infantil de Ramallosa. Eu fai 3 anos ti estabas de concelleira neste concello. Non sei se fuches tan exixente para que as escolas infantiles estiveran o día, porque xa aseguro que a día de hoxe non hai ningún problema, pode haber algo puntual que enseguida se intenta subsanar e están dunha maneira que xa aseguro que lle dá 1000 voltas a situación que estaba fai 1 ano e medio. Onde? Bueno, primeiro vamos a separar a situación familiar da situación como concelleiros, porque entendo que non ten nada que ver, é dicir, a min chégame, e non é por criticar, e che podo amosar, de feito, volvo a reiterar que quero o resumen por escrito das obras, tanto de educación que o que solicitei, como das escolas infantís. Non me sirve que me diga alguén que está moi valorado positivamente. Sí, eso, reitero as disculpas e vais a contestar como se debe. E podo incluso, efectivamente, eu non levei a área non levei as escolas infantís, pero sí, cando levaba educación, se me requeriu en varias ocasións unha relación das obras feitas nos centros de ensino e se presentou por escrito. Entonces, por ese motivo, e xa che digo, eu tamén podo ter familiares que son profes nos centros e non por eso pido información dos centros escolares. Vale? Sí, nada, eu solo aclarar, pois gracias, alcaldesa, para, bueno, pois aclarar que sí que responda por escrito que usted solicita, mas a compañera xa estou dicindo, repasarei un pouco a solicitude. Collina, eu lín escolas infantiles, non sei se facía tamén alusión aos colexios, os outros centros, bueno, se cadra Collina, a ver se me entendes, Collín, bueno, mirarei no mañá. Pero que si dá alusión á persona, eu quero dicir que tamén ten que haber un respeto á dirección e a coordinación do centro e dos 3 centros, non? Entón, se plantexaron aquí certas historias que eu non descoñecía, e incluso dirección e coordinación tamén, me explico. Entón, se cadra, chamamos un pouco a alarma social cando non é necesario, vos lo aseguro. Eu che farei chegar o que é dentro do meu departamento o máis rápido posible todas as actuacións que se fixeron. Iso, dende logo. A última e xa marchamos. A idea, eu penso que temos, bueno, así estamos amosando a nosa oposición, o noso traballo é, efectivamente, facer oposición e sempre constructiva. E a idea de solicitar esa información é
co sentido de poder colaborar ou que ao mellor nos podemos enterarnos de cousas que a vos non vos chegan. Ese é o motivo. Non a idea é criticar, porque criticando non conseguimos nada. Simplemente a idea é colaborar, nada máis. Vale, agradezo que se me olvidaba. O primer punto que me falabas do Parque dos Tilos, despois sí que che pido onde é, porque incluso no grupo que temos de Augas de Teo, que sabedes que é da miña competencia, limparon todos os tilos, pois mira, ayer. Entón pode ser que quedara... Claro, pero eso se limpiou ayer. Entón, se quedarse que quedou algunha zona, dende logo por descuido. Entón, che pido, falamos ahora, che pido a ver que pasou, porque... Sí. Eu, de entrada, sempre, eu e os meus compañeros sempre pensamos que todos vindes a construir, pero bueno. Veña, pues moitas gracias. Alguna cuestión máis? Óscar, Monse... Bueno... Ahora outro, Pablo, faime un cartel, pero hoxe, encima de máis teño un catarro gordo. Bueno, pois damos por finalizada a sesión. Moi boas noites a todos.